Buenas noches, buenas noches, bien querida familia céltica, celtista, celeste, campeona de partidos que no merecemos ganar, pero ganamos. Preveo hoy una tertulia con algún flashback que otro. Victoria, yo creo que muy importante en el Ciutat de Valencia. Victoria que vuelve a meter el Celta en la pomada, que sobre todo hace que se libre de fantasmas que pueda tener mirando hacia abajo en lugar de hacia arriba. Vuelve la Europa League. Creo que muchas cosas positivas que sacar de este partido. No así el juego del Celta, que creo que todos estaremos de acuerdo en que una vez más no fue el mejor, pese a que acabó llegando esa victoria. Victoria que llega, ya digo, ante un rival que no se está consiguiendo hacer fuerte en su casa, que llega también por una tarjeta en los primeros minutos, esa expulsión del jugador de Levante que creo que lógicamente condiciona todo el resto del partido. No sé si para bien o para mal para el Celta, porque a mí me da la sensación de que el Celta juega bastante mejor al fútbol contra 11 que contra 10 en el Ciutat de Valencia. Y a partir de ahí, bueno, el gol de Arriaga y ese gol de Miguel Román en los últimos minutos que le acaba dando una victoria al Celta, que merece más por lo que viene demostrando y por lo que viene infrapuntuando a lo largo de la temporada que por lo que vimos en ese mismo partido. Hay que destacar muchas cosas para bien y para mal. Yo creo que la defensa hay que empezar a destapar ese melón. Hay que empezar a destapar ese melón porque no está bien la defensa del Celta, nombre por nombre. Hay otros nombres que en cambio a mí continúan apasionándome. Para mí, ya lo digo, no sé si podemos hablar de un mini bajón de Borja Iglesias, un mini... una mini pausa en los milagros de Jonas Radu, pero para mí ahora mismo el nivel que está mostrando Ilais Moriba, hay pocos jugadores que yo recuerde en el Celta en el centro del campo que puedan ofrecer lo que ofrece Ilais Moriba. Y amigos, vuelven a salir informaciones antes de la Junta de Accionistas del Celta que está próxima a celebrarse, de que el conjunto celeste necesita de nuevo hacer caja con las ventas. Es cierto que parece que no está contemplado un avance significativo en Europa League, que si nada se tuerce, el Celta debería jugar por lo menos la próxima ronda. No sé si pasar dos directamente quedando entre los 8 primeros, pero sí no quedar apeados simplemente en la fase de grupos. Y a mí me da la nariz que Ilais Moriba renueva. Ilais Moriba ya en propiedad del Celta tiene una cláusula no demasiado alta. Creo que Ilais Moriba tiene muchas ganas, después de haber demostrado en el Celta, de volver seguramente a algo parecido a la carrera que él se imaginó cuando despuntó en el Fútbol Club Barcelona. Y con todo eso, pues creo que hay que aprovechar que un jugador que ya hemos visto a lo largo de su trayectoria que no tiene la cabeza o no tenía la cabeza muy amueblada, estamos viendo un compromiso y una integración en el Celta que creo que hay que destacar. Hay que destacar. Yo estoy encantado. Encantado no, encantadísimo con Ilais Moriba, de verdad. O sea, me parece un jugador que claramente eleva pero muy significativamente el techo del Celta. Da igual el compañero que le pongas, en el momento en que tiene metros para correr con la pelota, a este futbolista le falta el último pase, que lo tiene, y le falta el golpeo desde fuera, que lo tiene y no le está acabando de salir en este arranque de temporada. Pero es que si tuviera todo eso estaríamos hablando de Paul Pogba. O sea, yo estoy no tranquilo, sino contentísimo con lo que estoy viendo de Ilais Moriba. Para mí, el futbolista hoy por hoy más diferencial en el Celta y en los últimos años, ya os digo que me parece impresionante lo de Ilais. Me parece impresionante. Me encanta este hombre, me encanta. Y todavía más, si nos vamos a la última publicación de Instagram, espera porque no va a salir, ¿no? Así que sale, sí. Aquí está mi Celta. Ojo a la descripción, mi Celta. Ubicación Teis Vigo. Un aplauso para el emoji. Hay que hacer un emoji a este tío, por Dios. Pero ¿cómo puede ser que tengamos un emoji de William Swedberg y no tengamos un emoji de Ley Moriba? ¿Cómo puede ser que tengamos un emoji de González Fuertes en el chat, queridos miembros, y no tengamos un emoji de Ilai Moriba? Pero qué pena.
Qué auténtica pena damos. Qué pena damos, por el amor de Dios. Bueno. ¿Cómo estáis vosotros? ¿Qué os ha parecido una nueva victoria del Celta? Recordaréis que en el anterior directo nos pusimos hasta jugar al solitario por el encarnizado debate entre Mario Seijas y el señor Alex, porque jugábamos mal, pero ganábamos. Bueno, pues hoy me parece que estamos en las mismas o en las parecidas. Veremos. Os voy a poner aquí, por favor y gracias. A ver, que siempre me olvido poner esto antes de que empiece el directo. Vale, lo tenemos. Entonces yo ahora sí hago así. Efectivamente, aparece en absoluto. Hablando de que Ilais es un animal futbolístico. Es un animal en muchas cosas, físicamente, del 1 al 90, da igual que juegue entre semana, da igual el rival y el estadio. Ojo que esto no se puede decir de todos los futbolistas en el propio Celta. Bueno, espectacular, amigos, espectacular. Esto es lo que hay. Somos el Celta, volvemos a ganar. Parecía que no le dábamos ganado a nadie. Bueno, de hecho, no le habíamos ganado a nadie. Pero nos plantamos en el Ciutat. Creo que un partido... Antes de empezarlo, creo que era un partido propenso para ganar el Celta. Y la realidad, amigas y amigos, es que ya estamos ahí. A un punto del Athletic Club. Se dice pronto. Es impresionante como miras por encima del Celta. Por debajo te aparecen Sevilla, Real Sociedad, Mallorca, Valencia, Girona. Y por encima te aparece Español, Getafe, Alavés, Elche, Rayo. ¿Pero qué es esto? ¿Qué es esto? Bueno, amigos, pues ahí lo tenéis. Ahora mismo la realidad es que el Celta se encuentra a 4 puntos del descenso y más o menos a otros 4 de lo que podría marcar competición europea la próxima temporada. Estamos en la pomada. ¿Qué le viene al Celta ahora? Porque yo me estoy empezando a calentar. Y yo me caliento muy rápido, es cierto. Pero veo que al Celta... Espera que me bajo en un momento. Le vienen Barça, Alavés y Español. Y Madrid. Maciño, querido, y Athletic Club. ¿Pero qué es esto? Hay que tener cuidado, Hay que tener cuidado porque... Está bien... No, es que vemos esto... Y ya está bien de llorar porque no jugamos bien al fútbol y ganamos. Ya está bien de llorar porque ¿qué pasaría si no hubiéramos ganado estos partidos? Mira lo que le viene ahora al Celta, Y jugando competición europea entre semana. Cuidado. Cuidado porque hay que tener cuidado. En esta vida es muy importante tener cuidado. Así que cuídense. Nada mal, Nada mal ahora mismo como está el Celta situado en la tabla. Ya digo que tener este colchoncito de 4 puntos, estos equipos de aquí, Mallorca, Valencia especialmente, Oviedo bastante especialmente también, y Girona, supongo que también, les va a costar puntuar a Cristo. Y es una tranquilidad que te deja seguramente plantarte contra el Dinamo de Zagreb, plantarte contra el Ludogorets o plantarte contra el Bologna de otra manera, seguramente, ya digo. Empezamos a ver crecimiento en los jugadores de arriba. Yo creo que es un partido que, quitando seguramente la línea defensiva, podemos hablar de un crecimiento significativo de Joncel Abdellaoui, que se le vuelve a negar el gol por poquito, pero que sigue siendo protagonista saliendo desde el banquillo. Creo que, sinceramente, hay que exigirle más, pero yo sigo viendo cosas y brotes verdes de Brian Zaragoza, que para mí es el punto más importante seguramente. Crece Ilai Moriba, creo que es un buen partido también de Hugo Sotelo. Bueno, hablaremos en general de nombres y de posibles MVPs, además de, por supuesto, el que para mí define el partido. No descubro nada, que es el que mete un gol y el que da una asistencia. Óscar Mingueza, amigos, ahora sí. Óscar Mingueza, cuando se tiene que olvidar de correr para atrás y lo que hace es pensar para adelante. No descubrimos nada, pero este chico sabe cosas. Qué golazo mete Óscar Mingueza, por Dios. Esos goles los tiene que meter Ilais. ¿Cuántas segundas jugadas tiene Ilais al borde del área? No puede ser tan complicado que clave una de esas que clava Mingueza, ¿no?
Llegará, amigos, llegará, llegará. Bueno, yo no os quiero dar mucho mala chapa. ¿Qué os iba a decir? Vamos a abrir el Discord, a ver si tenemos algún mentecato por aquí esperando a la cola para... Ojo que aparece Mario Seijas también en el chat. La pregunta es, ¿vendrá Mario Seijas hoy con una sonrisa o no? Pregunto. A ver, que os estoy leyendo poco. Qué falta de respeto. Hablo yo solo y aún encima no os hago ni caso. ¿Pero qué es esto? Mario Seijas se va a ir en plan amargado como otro día que no entre. Yo me mantuve en el barco y vi como sigue bajando mucha gente, dice en absoluto. Por todo y likes. Yo en Urrado fixe un parador, non jodas Pablo, que Borja hai unha semana de un pasazo para o gol de Yuzglá. No, que non se me malinterprete a Pauseco. Creo que hoxe por hoxe, a ver, gústame máis Ilais do que estou ben. Bueno, aquí igual é moito decir, é que me gustou moito Ilais outro día, joder. Pero non, ni moito menos creo que este Borja e Jon Radu nun momento valle de... No, bueno, simplemente que... Bueno, non sei como explicarlo, pero que non se me malinterprete. Non me sei explicar, pero entendedeme. que parece un pouco incongruente, ¿no? Un respeto, cabrones. Ahí está, sí, señor. Volverá hoy Brian Zaragoza de palo, de pega. Beretiño, que aparece por aquí. No Valencia volve a haber fallas xa en outubro. Sí, Valencia. Entre Valencia e Levante. Cuando parecía que xa tiñan bastante, aparece hoxe o señor Carlos Mazón e dá un clinic de... Bueno. Vámonos a meter en... Pero... 50 minutos. A ver. A ver, porque despois é normal que aquí a xente non sonría. Non, pareceme o máis normal do mundo. A ver un momento. A ver. Ui. Ainda non. Os do non. Ahora sí, en rigurosísimo directo. Mario Seijas, buenas noites. Antes de nada. Como boas noites? A quen lle chamas tú mentecato, lambespiñas? A quen lle chamas tú? Escoita unha pregunta. Por que pon aquí que levas 50 minutos en chamada tú solo? 51. Porque xa me puxen para probar a cámara e todo iso, que tuven que desenchufar todo, cambiei cousas aquí e estiven probando moi previsor, audio, vídeo. Escoita, eu creo que sería mellor, de verdad, sinceramente. Un home serio como a min, Isto hai que plantexalo. Deixarte a ti as contraseñas, as historias, empezas tú o directo mentras eu vou cenar, porque de novo estou sin cear. Se soubese andar co OBS, se me das unhas clases e tal... Quen sabe? Estoume xa que eu tampouco sorrín. O sea, non teño gana de sonreír a Mario porque aparece o señor Luis Figu, que estará tamén vivindo un momento baixo polos seus paisanos, en Twitch dicindo: boas noites, Pabliño, que lle pasa ao teu paisano Guiño Álvarez que anda apirolado este ano? Empezamos forte, Ainda non son as 11 da noite. Sí. Bueno, penso que desgraciadamente non lle falta razón, pero parece un xogador tamén de contextos e de rachas. Non me preocupa, a verdad. Todo volverá ao seu lugar. Tranquilidade de todo o mundo e non se vai sendo barco. Mario, que eu estaba aquí preguntándome se tú hoxe ves contento. A ver, o outro día xe viña contento. Dixen que viña contento. O que non viñara, o que discutí con Alex era que se era estaba feliz. E non viñas feliz? No, a ver, feliz. Veño máis contento todavía. Obviamente sí que veño contento, pero bueno. Polo menos xogouse mellor que o partido pasado. A segunda parte foi, a verdade, que un pouco baixa, pero bueno, a primeira parte gustoume o Celta. A primeira media hora incluso, ¿no? Antes da expulsión. Eu non sei que lle pasa ao Celta xogando contra un xogador menos. No, sí, aparte que quero dicir que non foi un partido típico de un equipo que se che mete bloque baixo colgado do largueiro, senón do longueiro, vamos.
senón que foi un equipo que intentou presionarnos e quitarnos a bola a todo o campo, e que deime xogou moi tumba aberta o equipo rival. O sea, un Levante así deberíamos de ter máis facilidades Aí está. para ganar na segunda parte, para Eu, min, pero eu bueno, creo que era un equipo propicio a que o Celta, para min, home, vai xogar a contra un ver, equipo de abaixo que non eh, é ou un Alavés ou non é algo mm, polo estilo. Dá máis sensación de que era un partido que a o ver, Celta tiña que gañar xo, sí. quere decir que a ver, para min o importante tamén era sacar os outros 3 puntos, quero dicir, eu creo que agora encadenando 2 vitorias na liga seguidas e tal, respiras de outra maneira. Hombre, Respiras de outra maneira e afrontarán os partidos de outra maneira. Estou seguro de que eh, para Europa League, para a Liga, para tal, respiras de outra maneira. sin duda. E tamén hai que pensar que eu creo que, por exemplo, o Levante era un equipo no que tiñas que ganar sí ou sí. O sea, eu digo, ao mellor, pois vas a Pamplona, vas a contra o Bilbao ali en San Mamés, vas contra o Barça ou o Madrid, sabes? Vas a Son campos Vitoria, sin ir máis lonxe. claro, son campos moito máis difíciles, moi difíciles. Pero bueno, eu creo que o tema de ir a un sitio como contra o Levante, un equipo así, pois eu penso que é obrigatorio ganar, igual que si vas a en Oviedo, eu creo que deberíamos de ganar, ou en sitios así, o Celta En si Girona quere non pensar gañamos, en estar en vivir tranquilo e mirar un pouco para arriba, xa non digo chegar a UEFA, pero digo en vivir tranquilos tes que ganar esos equipos, Sí, esos partidos, vamos. sí, sí. Penso que o Celta está nun punto como seguramente atopouse o ano pasado en certo tramo final da tempada, que igual non salían as cousas, que o Celta xogaba peor e demais, pero chegas a Valladolid, non sabes como, metes un penalti no minuto 80, ganas o partido, baste e acabouse. Creo que o Celta faltalle Di moito aquí oficio neste aspecto. Sí? Di aquí a pau seco que estou de acordo. O Celta fixo un bo partido de fútbol sen facer un partido bonito. Certo que esos minutos foron raros, pero o Celta mereceu gañar. Bueno, eu concordo en que merecerá gañar. Eu creo que sí que mereceu gañar. Agora, tanto como bo partido, tampouco. Penso que fixo un partido correcto. A primeira parte si me gustou o Celta, si fixo o traballo que tiña que facer. A segunda tuvo moitísimo partidos que creo que o lo que máis se lle notou o Celta foi que xogou ofensivamente, cando se recuperaba o balón e todo, ofensivamente xogaban demasiado ansiosos. Tiraban o balón demasiado rápido, intentaban buscar os espacios demasiado rápido. Quero dicir, si os tes que buscar, quero dicir, obviamente, se un equipo che presiona tantísimo, está claro que lle tes que buscar rápido os espacios porque hai moitos. Pero puidolle digamos, esa ansia e perdíanse balóns constantemente non se fixe un fútbol brillante ni moito menos. O sea, para min foi o debe do Celta na segunda parte, vamos. Que daba a sensación, xa digo, de que era un partido no que o Celta mellor que noutras ocasións era capaz de sacar a pelota, que no minuto 29 te plantas con bastante torrente ofensivo e cun xogador menos o rival, e que creo que non foi capaz de aproveitalo. Non só non foi capaz de aproveitalo, sino que provocas un penalti, cousa da vida, e Tallón manda o pau, o rechace que hai medio escorao e non vai adentro, bueno, inda así métenche un gol e tes que esperar hasta o 90 para ganar. Bueno, xa digo, creo que oficio, pero a realidade é que este Celta tiña que estar para outra cousa, para outra cousa. Esos cambios, só hai que ver a calidade dun equipo e doutro. Xa digo, un partido certamente máis cómodo, incluso para o perfil dos propios xogadores, porque hai espacio no centro do campo para que Ilai xogue o balón. Os centrais seguramente, quitando cando chegas a esa doble punta ao final, non están tan afogados como si podemos ver o día de Pamplona, que sí que lle podía costar un poquinho máis. Despois o caso de que entren xogadores como Jones con moitos metros por diante para correr, Mingueza que se pode olvidar un poquinho máis de defender e aparece prácticamente de media Bo punta partido de Jones, por certo, Sí, sí, Bo sí, sí. partido de Jones, tío. Creo que o seu rol, o que vin en Levante, creo que o que podemos esperar de Jones. Aparecer en algunha segunda xogada, dar moita amplitud, non sei se falar dun Javi Rueda ou dun escalonciño un pouco por diante, non por riba, pero gústame, creo que é
Seguramente un recurso Bueno, que o Celta non tiña o ano pasado e que sí. en certos partidos si acaba de afinar esa puntería, que ollo, estaba para gañar, o sea, para meter un Momento. momento. Non Non sona sona a mensaxe. Non sona mensaxe. Bueno, cortamos a emisión ahora mismo, Facemos unha pausa no camiño porque o señor Madialevo acaba de se suscribir. É o mes número 20 de Madialevo suscrito en Twitch. Un aplauso. Un aplauso para Madialevo. Hai que regalarlle unha destas, polo menos. Qué Oye, grande Madia Levo. nada mal estas pulseras, Aí está. Qué chula, sí, señor. Aí está, Qué chula. Uns fulanos nunha praza de Bérgamo quedaron mirando para un tipo que cantou Gol do Celta. Si, si é certo que en Bérgamo, polo que sexa, o Miguel Romanismo non sei hasta que punto se practica. Oye, moitas voltas dan estos dous, Se non me equivoco, Madialevo e Xorxe Paz son irmáns. E andan toda a vida de troula por aí adiante. Xorxe Fan ben, Paz, carallo. creo que foi Se Xorxe puidese tamén o facía. a Levante, foi a ver o partido do Levante e despois foi ver o Valencia Basket ou algo así. Este homo en Bérgamo, este hostia en verso. Por que non nos levan a nós con eles? Non sei. Algo fixemos mal nesta vida, Mario, para estar aquí sentados co cu Ser quente pobre. un lunes ás 11 da noite. El tivo o mellor tempo que a min. Bueno, poden facer. En cambio non van xuntos, joder. Tes un irmão que está igual de pirado que ti Porque co... xa levarán toda a vida aguantándose aí de tal e quererán un pouco cada un de facer o que lle salga do mismísimo. Claro, un terá unha idea, outro outra, o carallo. Pode ser. Estiven na tenda do Atalanta falando do Celta. Bueno, cousas veredes, cousas veredes. Que solo un medio pé ou unha perna, creo que foi un pé incluso, moi ben posto ademais, lle privou a John Sela de la Wii de meter o seu primeiro gol co Celta, pero era gol tamén. Bueno, está aí faltando esa pizquiña de sorte quizáis, pero non creo nin que yo haya que exixir, e creo que estamos vendo un bo papel de Jones, co cal eu non contaba, ollo, despois de ver o pouquiño que vimos no Celta Fortuna o ano pasado. Marcou un gol coa selección marroquí xa non me acordo, sub-20, creo. É que non estou seguro, pero moi parecido, o sea, decir, o gol que marcou foi moi parecido ás xogadas a que pilla na banda dereita, se mete cara ao lado un pouco esquerdo, lle pega de zurda ao pau largo e marca un golazo, pois case o repite outro día. A verdade é que ten aí certos movimentos que son interesantes e obviamente é un xogador con unhas cualidades tremendas, pero que, bueno, que hai que ir deixando que se desarrolle, deixando que pille tablas a nivel táctico, etcétera, e físico, e, bueno, é un rapaz que ten boa pinta. Pero incluso na propia actitude, dá a sensación de que empeza a creerse un xogador do Celta, que non é pouco. É certo que, bueno, seguirán pesando, como pasa con moitos casos, o diñeiro que se paga por el, que non é nin culpa nin algo que deba arrastrar o propio xogador, pero bueno, creo que sigue crecendo. Xa digo, o fío de outros xogadores que quizáis, non sei se compartes comigo, podemos salvar o tema da defensa, pero do demais creo que estamos vendo un crecemento do equipo en xeral, ainda que curiosidades da vida, o xogo por parte do propio equipo non está chegando, seguramente no peor momento do que vai de tempada, aínda que sexa o mellor en canto a resultados, e a partir de aí, pois bueno, eu creo que positivísimo ter un Celta enchufado. Si somos capaces de enchufar a John Seraf del Agua, de enchufar a Aidú, de enchufar a Fran Beltrán, e de enchufar a Mingueza máis de un partido ao mes, pois creo que estaremos máis cerca do éxito. Creo que nos alonxa un pouco o tema do xogo. Non sei, Mario, xa digo, contra un Levante que, se non me equivoco, ainda non gañou no seu feudo. Quédase cun xogador menos no minuto 29-30. Que lle falta ao Celta para xogar mellor? Porque creo que o escenario é prácticamente inmellorable, realmente. Pois a verdade é que non sei que dicirche, porque hasta outro día incluso Claudio pois mete as pezas adecuadas para despois para cambiar o partido. Quer dicir, eu, por exemplo, no 11 eu esperábame que intentase Claudio sí que ter máis o balón,
creo que fallei na alineación porque, bueno, eu estou xogando ao Fantasy e teño todos os xogadores do Celta, todos, porque estou xogando con uns colegas que son aí valencianos, non sei onde, e o Celta, como non empezou ben, non estaba puntuando ben, pois puidenos fichar a todos. E agora pois xogo un pouco a adiviñar as alineacións de de Claudio, pero eso é o máis difícil. Pero bueno, mira, fallei en Aspas e fallei en Beltrán. Pensei que iba a xogar Sotelo e pensei que iba a xogar, o sea, en plan, que Sotelo por Beltrán e Aspas por Jutgla. Pero en canto entraron si esos xogadores podríamos ter un pouco máis o balón. Non sei porque quere decir, a primeira parte sí que foi penso que un Celta máis recoñecible, que estivo ben, que xogou ben, que dominou, pero na segunda, con tanta presión, aínda cando fixo os trocos Claudio, o sea, quedeime un pouquiño, pois non sei, un pouquiño frío de que o Celta non soubese ter máis e mellor o balón. Non sei se é un puntiño aí físico, non sei, en fin. Sí? Non sei, non sei, Tú non crees sei. que lle A pode estar verdade pesando o tema físico? eu penso que hai algúns xogadores que físicamente non están no seu punto e iso queiras ou non para estar fino e rápido a hora de xogar o balón hai que estar físicamente ben. Por exemplo, un deles é Marcos Alonso, por poñer un exemplo. Cuando entra Mario, perdón, o segundo punta con Eta e John, creo que se nota un montón cuando empezan a apretar arriba e demais, que Sí, Marcos sí, sí. Alonso, Spi. bueno, pues Spi, bueno, Cando pues entra Spi, sí, sí, sí. por focalizar Marcos Alonso, pero creo Eu que penso nin que eu Starfel nin por eso Javi falo tampouco tamén. están a un punto Por parecido. certo, gustoume moito o plantexamento do entrenador rival porque botoulle narices, o Sí, sea, fixe un sí, cambio arriscado, saliu a presionar e casi saca petróleo. O sea, pareceme moi valiente sin e moi dúbida. ben pensado, sobre todo coa salida de balón ás veces porque quere decir, Marcos ten unha salida excelente de balón e co balón nos pés é bon, pero físicamente costalle moito, quere decir, entón, se ti apretas a alguén por moito toque e boa saída de balón que teña, se está alguén encimando e físicamente tan ben, pois eu penso que é moi complicado que poidas sacar beneficio a hora de sair co balón. Entón eu creo que ou dame a impresión de que a mellor físicamente non están como deberían. Penso que hai algún partido que nos igualan moito, quero dicir, por exemplo, contra o Stuttgart pasounos por riba, tanto física como tácticamente, non sei, quédome en algún partido como un pouco frío, como o ano pasado penso que estábamos algo mellor a estas alturas, polo menos a nivel de físico, ou eso. Ujú. Non sei se Tamén é ven por certo aí que a cousa ou... igual podías confiar de outra maneira ou víamos algo máis de rotación, incluso co propio Javi que se perde varios partidos, falando de xogadores como Joel Lago e Carlos Domínguez. Creo que hoxe non está ningún dos dous. Joel No. Lago por motivo X, Carlos Domínguez porque, bueno, creo que está costando unha barbaridade, non sei se adecuarse ao equipo, se dar un pasiño adiante nunha defensa que está vivindo horas baixas, non sei, pero son dous xogadores dos cuales Claudio podía utilizar e incluso moitas veces sacar incluso de inicio na tempada pasada, e este ano, polo que sexa, non estamos vendo ninguna gran liña defensiva nin partindo do banquillo grandes reemplazos que pode ser Claudio. A verdade é que coa entrada outro día da Aidú, con cousas así que van sucedendo, Algo pasa. algo ten que pasar, está claro, porque normal non é. Ahora, pois, non sei, non sei. Quer dicir, que faltan nos datos, está claro. Sin O duda. que sí que está claro é que, por exemplo, outro día, o sea, este último partido Carlos, a verdade é que Uf. estivo francamente mal. Non é usual en el, porque normalmente sempre foi un central bastante cumplidor en partidos incluso complicados, acordadevos daquel partido contra o Barça ou outros partidos aí e tal, sempre cumpleu con boa nota ademais, o sea que non sei, non sei, a verdade é que algo se nos está escapando que non vemos, que non temos información, pero bueno, ben non está. E despois Joel Lago sí que tampouco está xogando tanto e tampouco está xogando tan ben. O ano pasado participou máis incluso de cara ao final e non o fixo nada mal, a pesar de que ao mellor pois, a veces se precipitaban algunhas cousas, pero estaba dando un bo rendemento, moito mellor que este ano. Non sei, ás veces tamén os xogadores hai que pensar que teñen malas rachas
E que, bueno, que supoño que tempos mellores virán, non? Home, a peor non vou ser pesimista, pero joder, estamos frouxos, estamos frouxos. O Celta atrás dá má sensación de que bueno, só hai que mirar os números. Se non me equivoco, Radu leva 0 porterías a 0 e creo que non é precisamente por o propio Radu. Entón, a Cando partir está de aí, sendo probablemente o xogador do Celta, o mellor xogador do Celta eu dicía deste ano. que agora mesmo gústame máis Ilais. Pero deste Sí, ano, sin bueno, a dúbida, ver, sin dúbida. deste ano sí. Sin dúbida, a ver, é que No, deste ano Borja, deste ano sí, entre Borja e Radu. entre Borja e Sí, Radu, sí. pero bueno, creo que Borja ten bastante que E dicir nese Likes, aspecto. o último partido é apoteósico, a mí me parece a mí, o último partido de Likes é sublime, Sí, sublime, pero bueno. sin dúbida, pero de empezar a porlle cartel cifra, porque É o desgraciadamente que quero o Celta, non? é o que Parece. quere Ilais seguramente tamén. Entonces, Pode ser, non sei. non sei, pero bueno, ter dous xogadores, simplemente, creo que o A ver, Celta. el fixo un esforzo económico tamén para vir para aquí, así que non sei. Bueno, pero home, Ilai Moriba creo que hoxe por hoxe non vai pasar fame, simplemente na súa vida polo que fixo hasta agora non vai pasar fame, e chegou un ecosistema, a un escaparate e demais que creo que poden relanzar, inda que sexa moi de teismo e moi celtista, a algo parecido ao que el se Sí, sí, sí. imaginou nun primeiro momento. Entonces, bueno, creo que é unha historia que ten caducidade, pero que hai que aproveitar e tamén cando marche, porque si falábamos de que cuánto podíamos dar por Larsen, por Fer López, por Mingueza, home, eu creo que este chico non sei, xa digo, en tema contractual, como de atado o ten o Celta e as facilidades que lle vai por para salir e tamén a necesidade incluso que vai ter. Pero eu non sei que diñeiro lle poño a este futbolista. Con Pedigrí, Barcelona, partidos en Champions... Bueno, sabemos que ten outro cartel distinto a si fora Fer López, por exemplo. Entón, a partir de aí, si nos vamos a en que equipo pode cuadrar un xogador como Elias Moriba, a min vaiseme a cabeza unha liga que ten moito diñeiro. Cuánto lle podes pedir? Pois bueno, eso depende tamén seguramente das necesidades que ten o propio Celta. Si non se vende mellor, ollo, será porque non hai Bueno, necesidade de diñeiro, pero aparte que eu creo que Ilais é un perfil moi Premier, é un perfil moi Premier. sin duda. Polas condicións que ten, porque técnicamente é bon, pero ali sempre gustan esos xogadores box to box, esas cousiñas, o sea, penso que Ilais podería e debería de ter un bo cartel. Eu obviamente se poido, claro, eu quero me quedar con el. Ainda está, cada ano vai a máis, polo tanto, mellor. Se o podemos aguantar un aniño máis, quen sabe. Pero Comenta por bueno, aquí Beretiño, uns 30 millóns de cláusula e un 10% para o xogador. Un 10% para o xogador, eso existe. podrá ser, porque si lle, claro, se el fixo esforzo económico para o que é a ficha, porque así tamén o que te aforras é masa salarial, etcétera, Sí, sin etcétera. duda, sin duda. Entonces, claro, dicenche, si tú o fas ben e hai un gran traspaso, pues o 10% para ti. Si de 30 millóns, claro, despois se leva 3, pues mira, Bueno, claro. pero eu puñelle 40, Ostras, non sabía que estabas cerca dos 30. Non Bueno, pagaría pero alguén hoxe 40 kilos por este tío despois de exportar xa un Larsen, un Fer López, un Gabri Veiga, que eso bueno, tamén fai eu mella na venda do a todo Celta. isto sí que quero empezar a abrir ese melón de eu entendo que nestos últimos anos houvese que facer moitas ventas porque se invertiu mal, porque mil historias, pero que agora Pero non estar se entende. vendendo xogadores por 30 kilos cada ano, 30, o sea, 30, un Que es, xogador de 30, pero despois por detrás van xogadores de 8, 10, o que ubicas, seña, tal, dubicas exactamente. Quedas aí de tal e digo, non entendo onde vai a pasta. Ahora sí que eu non o tampouco entendo. entendo. Eu tampouco entendo. Ahora Non. sí que non entendo. Que digan ahora que teño que sacar 30 kilos, me quedo loco. Sí, non sei Me a que quedo se debe. loco. Supongo que será para seguir plenamente saneados, para non perder un céntimo de límite salarial, etc, etc. Tamén hai que ter en conta que estamos nunha liga que te exixe seguramente si queres Pero estar creo entre os que, 7 e vamos 8 a ver, primeiros, pero ainda así o creo que Celta ten algo, perdas a final de ano. creo que algo que un run run demasiado grande que leva todo o tempo que se lle está achacando a familia Mourinho que lola, se de verdad queren que o celtismo esteña contento, esteña tranquilo, que o expliquen dunha maneira clara, non que o expliquen así por dicir, no, es que es moi difícil, non sei que. Non, non, que se explique dunha maneira clara e sencilla
e que non o expliquen ben, entonces que o poidamos entender. A ver se esa xunta Porque de eu non me trago accionistas axuda. eu non me trago que cada ano hai que vender por o valor de 30 kilos sempre. É que eso non O sea, pasou na historia do é que Celta, non vender todos os claro, anos un xogador por é 30 que kilos, é que eso é cando insostenible. ascendimos se fichábanse xogadores, vale, igual non por tantas cantidades, pero incluso cando Pero se non fichou vendíamos Enremor nada, hombre. invirteuse en Enremor aí de tal e non houbo que vender por 30 kilos nunca. Vendimos a Nolito por 18 kilos e parecía que íbamos a facer un estadio en Mos a tocateja. Quero decir Sí, sí, sí. que Entonces a min non sei. non sei se é que me pareces tú, pues ahora mismo un chiste mal contado. O tema de que saian outra vez, no, é que hai que vender por 32, pero para qué? No, para Non, que non, no? non De entendo dónde? nada. De dónde? De dónde os sacas para Tamén, de onde? empezar? Porque continúas debilitándote no No, trasano. pero Entón, que estás facendo mal? Porque non é só límite salarial, é que o Celta sai a perdas. E os drones serán moi caros, o que sei, mira, facer as Iber, camisetas tamén, pero Beretiño ten toda a razón. Tamén o dos cartos de perdas contando só coa participación en UEFA non se conta nada máis. A pouco que se saque baixan as perdas, claro que sí. sí. Quer dicir, é o tema, de verdad que o que digo, en plan, Pero tú é o que eso imaginas se que chegamos prorroga no durante final. anos, que non chegan e Ahora dancho. mirarás así, pero supoño que se faz unha boa participación na UEFA, sacas unha pasta, tal, non sei, é que eso xa non é, pero é que xa 32 me parece unha barbaridade, o sea, Moi animada. non sei. Pero 32 en escoita, ventas. que contamos como boa participación na UEFA? Porque non sei hasta Uns que punto. cuartos estaría unha boa participación, non? Sí, bueno, como sei que pero hasta que punto? como O sea, vamos ganar igual non vai haber problema, pero chegas a cuartos de final, que creo que un bo papel do Celta, o sea, non vou falar de semis, igual que tes 15 kilos que 15 parece moitísimo. Creo que vai ser bastante menos, que se reparten nos próximos 4 anos. Non sei hasta que punto eso te soluciona o panorama hoxe por hoxe. Siguen pasando anos, e vai seguir Aidú, e vai seguir Unai Núñez, e vai seguir Carlas Pérez, e vamos seguir co conto de Benítez, e isto vai se ter que acabar en algún momento. É que date conta que ahora, o sea, o de Unai Núñez, que parece que está aí asentado, que o queren e que tal, Sí, e que sí, están sí. contentísimos con él. Son a nova que flipas, son a nova tremenda, pero é que tamén está aí o tema de, como se chama? Dios mío, non me sale o nombre de o argentino que está aí con Messi, coño. Tadeu. Tadeo, o sea, xa non me salió o nome. Pois joder, está aí Tadeo, que eu penso que tamén o está facendo ben, está marcando Sí. goletes, está tal, que podemos sacar algún pellizquiño que vamos así e que vamos sacar beneficios diso. O que non entendo é porque, o sea, de repente vendendo, ou incluso sacando superávit por xogadores, por que carallo ahora de repente 32? É que non o entendo. A min que deixoume un pouco frío eso. Non sei se nos estamos perdendo algo, se é unha cifra moi pesimista, e a partir de aí todo o que chegue pues, sirve para dar tranquilidade e demais. Bueno, hai veces que entendo que os clubes en situacións máis humildes tamén fan así. Oye, eu teño este presuposto e conto con que vamos perder na primeira ronda, primeira de cambio en todos os lados, e todo o que veña, pues bueno, será sumar, e así non nos pillamos os dedos. Pero non sei de onde saen 30, é que 32 kilos outra vez. Por Dios, que estou vendo aquí balance de fichaxes na última campaña, 14 kilos de gasto, 51 millóns de ingreso. Claro. Pero onde vamos, tío? Pero que non sei cando vendeu o Celta estas cantidades. É que xa non son os Fer López, os Gabri Veigas e os Strand Larsen. A ver, Que son os que vamos polo medio. Dubicas? Foron 14 claro, kilos. eu entendo que palmes pasta co tema Benítez ou que palmes tal, pero é que se te vas ao ano anterior, en plan, é que siga vendo ventas, foise Gabri Veiga, foise Strand Larsen, e que se foron xogadores seguidos, que non entendo, o sea, quero dicir, non sei. estamos falando de moitos millóns, moitos. Estou vendo por aquí, bueno, para empezar. Entendo que as fichas tamén contan e tal, pero joder. Sí, as fichas non deben ser pequenas. E creo que tamén, bueno, pues entra dentro do crecemento que lle podemos pedir ao Celta. Xa digo, eu por esa parte hai que pensar que entón o mellor o que hai que facer é tamén en tema de patrocinios e tal, pues moverse mellor para sacar pasta de onde sexa tal, pero que tamén a masa de socios, a masa de todos os tipos de cousas de marketing, invertirías en marketing, pero penso que está dando réditos, porque quer decir, hombre, o Celta entre camiseta está de bufandas, moitísimo máis.
de todo. Claro, a ver, sacan unha camiseta de manga larga que non sei o que durará ou a cada vez que sacaron camisetas agotáronse 0, beneficios hai, beneficios van sacando. Non cabe unha persona en Hai que pensar, Balaídos, non hai tes 3.000 sempre está persoas aí tal, esperando non sei. non sei. Non sei, está claro que só hai unha cosa clara, é que tú e eu non temos nin puta idea de a macroeconomía que se pode mover nestes clubes, porque eu creo que nin os propios directivos moitas veces fanse a idea de límites salariales, de ingresase isto dancho en 4 anos en vez de en 2, é un puto Cristo. Pero bueno, estou vendo aquí salida do Celta. Cedidos, Manu Sánchez, Unai Núñez, Carlos Pérez, Carlos Doutor. Jorgen Strand Larsen, 27 kilos. Alfon, nada, porque somos unos pailanes. Miguel Rodríguez, 1,25 kilos. Fer López, 23. A ver, Magdalena Campos, que debe ser colega da Presi. A ver, ¿qué ¿Y dime de dónde Magdalena? vas a sacar dinero entonces? Nos parecen caras las camisetas y compramos imitaciones. ¿Cómo mantienes toda la estructura y toda la cantera de equipos femenino? Home, a ver, a mí o que me parece un chiste é que saia Marián dicindo que ten de pérdida 600 euros ou 700, dixo, por no equipo femenino. 700 euros. Dixo Que eso. 700 euros... Sí, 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 sí. Que dame vergoña que saian cousas así dame vergoña. 700 euros se tuvera cara ou de tal, colle sacos do bolsillo aí e tal, ela que anda, ela que ten pasta, ela que tal, Home, pero pon aí, non entendo que será simplemente por estás transparencia, contando. non por Pero transparencia, pero é que se é por transparencia non dices por vergoña, non dices 700 euros. No, Non sei. eu non estou de acordo nese aspecto. E ademais, ollo, Bueno, 700 euros pareceme ben pouco, pareceme porque un non sei chiste. cuánta xente hai traballando nun equipo que hasta agora estaba na última división Bueno, do tampouco fútbol sabemos o feminino. que lle pagan ás rapazas, nin sei o que é iso de tal. E tamén non se sabe o que generan, e que son moitas cousas. Despois, co tema das imitacións e de todo iso, bueno, eu entendo que sí que aí poida haber algo de tal, pero joder, é Sí, que pero tamén un equipo de o que hai fútbol. que pensar, é como está a economía do país, o que cobra cada persoa e que se pode permitir cada persoa, e non creo que unha camiseta de casi 100 euros seña algo que se poida permitir un así por así. Así de claro. Creo que en tema merchandising o celtismo está respondendo como nunca, porque que sácanse bufandas diarias de Europa League e igual vexo por aí adiante a do Lille, a do carai bendito, do PAOK, sacan a primeira, segunda, terceira equipación, métenlle o parche da Europa League a camiseta que sacaron o ano anterior e vai todo Dios co parche da Europa League na camiseta negra pegado, que eso tamén vale pasta. Por aí, a ver, despois hai que plantexarse realmente a tenda do Celta que porcentaxe supón para o propio patrimonio e para os ingresos do equipo. É interesante, gustaríame un montón falar con alguén que saiba desto, que realmente explique No, está claro, ou que se explique na está propia claro. xunta e demais, pero bueno, o que creo que todos podemos pensar, incluso así tamén a directiva, con ceses de persoas importantes na estrutura do Celta e demais, é que hai algo que se está escapando o Celta, que está Claro. vivindo deportivamente unha das mellores épocas nos últimos 10-15 anos, que nunca na historia recente creo que o celtismo estuvera tan enchufado e que a marca Celta valera tanto, realmente, en Vigo e en toda Galicia, e que sigamos salindo a perdas. Correcto. Pareceme que Cando noutros anos non é que saísemos a perdas, saíamos, o sea, recortouse unha débeda que había e foise recortando, o sea, non sei. Aquí algo non me cadra. non sei. Non sei hasta que punto estamos falando de Magdalena, límite. pero a ver, mira, dice, ¿cuánto cobran los demás del club? ¿Cuándo venden y cuándo están endeudados sacando a los grandes? Mira, Magdalena, pero si tú sabes, coméntanoslo. Que eu igual estou perdido en algunha cousa e se ti tes máis información ou iso, podes incluso se queres damos aquí o enlace do Discord e Por entras aquí a favor, falar e por explicar, favor. sin problema ningún. Sin Estaría problema encantado, ningún. Estaría Sin problema encantado. ningún. Que pasa que é o que digo, en plan, sacando tanta pasta en traspasos, en tal, en isto, en outro, a min é que non me dan as contas por ningún lado. E outros anos que non se facían ventas e que non iso, iban as contas ao día, pois todo isto é
Entón, hai algún desfalco grande de algunha outra cousa, hai, que non se sepa ou que non eso. Sí, sí, sin duda, porque Ou que é nos que digan creo claramente, oye, é que estamos invertindo moita pasta na cidade deportiva, que estamos invertindo moita pasta para o 360 para que vaya todo isto, porque isto é como invertir a futuro e vamos a invertir nunhas estructuras que nos va que eso despois é, claro, que o ter capital supoño que influye para que tú despois poidas ter unhas masas salariales, que poidas ter tal. Se nos lo explican dunha maneira coherente e donde se poida saber onde están os cartos invertidos, pues, non teño problema en decir nada, pero quero dicir, habendo este tipo de ingresos de pasta por xogadores, eu é o que non entendo. é curioso realmente. Sin saber máis o trasfondo, incongruente co que vimos vendo nos últimos anos. O sea, digo, falaba Magdalena, canto cobran os demais no clube, cuánto venden e tal, todo isto. É certo que seguramente poucos clubes paguen salarios como os que paga o Celta a Marcos Alonso, Iago Aspas, Brian Zaragoza e algún máis. Esos 3-4 xuntos, non creo que haya moitos equipos en primeira do nivel do Celta que teñan esos 3-4 salarios. Agora ben, hai moito rapaz cobrando pipas, isto hai que falalo tamén. Correcto, sí, sí. E non só iso, se nos miramos nos de enfrente, cuántos equipos realmente están exportando 20-30 millóns todos os anos? Porque se empezas a mirar a Osasuna, se empezas a mirar o Mallorca, se empezas a mirar o propio, bueno, Athletic Club nada, a Real Sociedad neste caso tamén queda esa parte, pero equipos destas entidades, eu creo que o Celta está facendo moi ben a hora de xerar plusvalías e que incluso con xogadores, para empezar, que consigues desatascarte, como é o caso de Unai de Carlos Pérez, e Uf, eso foi despois tremendo. e despois sacar plusvalías por dubicas. Por dubicas. É que eu vexo hoxe... Estaba sendo suplente, estaba prácticamente sin enchufar un gol este ano. Claro. Menos, a ver, tamén había que decir que Dubicas no ano anterior cos minutos por minuto xogado eran a barbaridade, os goles que marcou e os números que tiña por minuto xogado. Entonces, quer decir, eso xogounos a favor e chegou como encima que era un, o sea, tivemos moita sorte, pero sí, bueno, sí. haber sacado o rédito dese xogador o sea, é espectacular, é para sacarlle o sombreiro aí a Pero xogas con eso tamén, porque Sí, o claro, que che dá, claro, o que claro, che dá claro. Dubicas quitoucho anteriormente Marchesín ou Renato Tapia ou Correcto. outros tantos, ou xa non quero falar de Rafa Benítez, que tamén Bueno, haberá que falar algún Renato día de como se Tapia, dá a no, contratación. Marchesín sí pode ser, ou eso, bueno, no, tampouco tanto de tal, pero que decir, Tapia co paso das tempadas, cuidado. bueno, pero xogou aí, ao final foise libre, pero bueno. Sí, sin duda, pero que é un diñeiro que lóxicamente te pode mermar ao futuro, porque lle das unha cantidad de diñeiro a un xogador polo cual non recuperas nin amortización, nin traspaso, nin nada por estilo. Máis alá do propio Alfondo, que seguramente o señor Alex o que Tampouco era damos unha das algunhas fichas noites... máis importantes, creo. Quen? Non sei que eu sepa. Quen? Renato Tapia. Bueno, o que lle costaba o Celta Renato Tapia no último ano de contrato, creo que non era nada desdeñable. Non sei hoxe Descoñezo cuántos... no último ano, non sei. Eu creo que hoxe non hai moitos xogadores cobrando o que cobraba Renato Tapia nese último ano. E xa digo, incluso con tema financiero e demás, porque xa levaba X anos en España, por tanto tributaba de unha maneira diferente, pero levaba un bo diñeiro Renato Tapia no último ano. Bueno, en fin, que hai que ser educados, antes de nada. Non recibimos a Alex cunha sonrisa unha vez máis, perdamos as boas noites, que seguramente escoitou falar de Alfon e mira, el sí que se ilumina a cara. Boas noites, Alex. Ilumina, ti non sabes o trancazo que teño. Madre mía. Bueno, pero iluminado eres un rato. Espera que chegue para falar de sexo a partir das 12. Pero como que vimos falar de fútbol, vale. Es que no, entro, non sei, a segunda victoria, como dixen eu, 6 de 6 e hoxe toca falar de cartos. Es que se xa estou deprimido, polo trancazo que teño, pola enfermedade que tengo, veño e máis tristeza todavía. Quen diría que levamos un mes enteiro sin perder, sin nada, o sea,
o relato de antes que era non gañamos un partido, xogamos bien pero non gañamos, o importante é gañar, non sei que, pois agora hai que falar de todo menos de que estamos gañando. Bueno, home, no, pero home, bueno. de que gañamos está claro que hai que falar, pero tamén como saiu a noticia, hai que falar dela, como saiu a Non, noticia. non estou perdido, non. Claro, Eu saíron estou moi desconectado da actualidade do Celta. A mí pareceme moi volveron a interesante sair o tema, dicindo, claro, volveron a sair dicindo que necesitan 32, creo que foron, dixeron. Sí, 32 e pico, se non me equivoco. 32 millóns e medio que fan falta en ventas de xogadores para este ano. Entón, cousa que pois te quedas un pouco frío outra vez. Xa, pero bueno. Bueno, Parece que xa estamos poñendo no escaparate as cousas. A min, sí. a min sinceramente, o digo sempre, pero eu doeme que me quiten un dos meus, pero se é alguén de fora, a min sinceramente eu firmo, eu asino, e non quero que marche así, pero eu asino a que se venda Ilais Moriba, que se venda non sei que, pero que non me toque nos da casa, sinceramente. Estou de acordo. Creo que Eu a penso naturaleza do Celta realmente. A ver, é moi doime, porque quero dicir, Ilaix está aí dando todo, é un xogador que para min doime moito, de verdade se poidera me quedaría con el e todo, pero si eu tamén son moi de primeiro os da casa e logo xa o resto, quero dicir, pero os da casa que se queden sempre. Eso sería tal. Ou os que se poden quedar, vamos. É que por exemplo, un discurso patrocinado Miguel, por Vox, incluso. pero Miguel, Dios mío. Miguel Rodríguez volve a estar facendo moi ben, sigue estando facendo moi ben ali no Treche e cada vez que vexo o sea, alégrome moito por el, cada vez que vexo unha noticia do que está facendo ben, alégrome moito por el, pero é un pouco que me remoe algo por dentro aí, eso de me cago en la puta si por que non podrá estar aquí ou eso. E outra das cousas que, bueno, tamén me fan, o sea, que me deixan ledo é que ao mellor faigo ben ou mal Brian Zaragoza, que non sabemos se vai quedar ou non sabemos que vai facer no resto de tempada, o tema de que, por exemplo, en un partido en Copa se suba a xogadores do filial e rindan a un bo nivel e se entendan ben no primeiro equipo. Para min é importantísimo que sigan saindo xogadores de aí e temos canteira, temos xogadores para sacar de aí. Hai unha xeración boísima, o sea, con esa fortuna este ano dá gusto velo xogar tamén. Así que eu polo futuro non estou moi preocupado, por así decirlo. E agora mesmo estás feliz, podemos decir, Alex, polo que viches o pasado. É que non sei como sentirme, sinceramente, estamos gañando e todos son dramas, non sei. Bueno, hai que por un pouco de drama, Xirón, joder. Non, tampouco drama, simplemente estamos falando, oye, das cousas de que non nos cadran as contas. A mí non me cadran as contas, o que veño así un pouco de tal. A mí tampouco. Eu entendo o do límite salarial, o entendo. Sí, eso tamén. Carles e tal estén fora, seguimos pagando parte do soldo, tal. Exacto. Pero é que é unha lei afogada para equipos como Celta. Eu tamén teño paus que non son ningún palmeiro ni a pau seco. Ainda que casi todo me parezca ben, o que me parece mal o digo. Aquí se vendeu o relato que había moito dineiro en caixa, pero que non se podía utilizar para o límite salarial. Entón, digo eu, se hai moito dineiro en caixa, por que se ten que vender, claro. Entendo que non podas fichar xogadores con máis altos soldos porque está o límite salarial a tope. Iso entendo. Estudiando un pouco, pois eu creo que é algo que todos temos que entender. O que non entendo é onde están todos esos millóns, porque fai 3 anos eu entendía, porque aínda que tivésemos fama de que vendemos mucho e non mercamos nada, sí que mercamos e mal. E aí están os balances de ingresos por altas e ingresos por baixas que podes consultar en Transfer Market, e o Celta sempre foi dos equipos que máis invertiu. Inverteu mal? Sí, pero invertía. Pero levamos xa 2-3 anos que non invertemos tanto. Estamos gañando unha barbaridade de diñeiro. A renta ainda esa que vender, pero bueno. A ver, non sei hasta que punto si isto pode ter algo de lógica, que aínda que teñas diñeiro, a Liga, se tú terminas o exercicio con perdas, non lle guste. Non sei si, oye, tú tes 100, pero no último ano velle palmar 6, cuidado. Non sei se é así, non sei se pode ir por aí a cousa, pero bueno, Celta sempre
salió a decir que había moito diñeiro, un club saneado, non temos débedas con ninguén, ingresamos pero non podemos gastar máis. Bueno, creo que este ano o tema de Ilaix e o tema de Brian Zaragoza, non sei hasta que punto Borja Iglesias faise unha aposta de diñeiro importante, o sea, non só en salarios, sino en incorporar a estos xogadores. Sí, a aposta é en límite salarial, porque bueno, límite salarial, pero hai que pagalo tamén, non se paga o diñeiro do aire, quero dicir que tamén é un diñeiro importante no o que estás palmando. Pero ano pasado ves de ter, o sea, os 40 millóns que ingresamos por ventas o ano pasado, onde están? No límite salarial, se non están no límite salarial, ti cando mercas algo afecta ao límite salarial, é dicir, mañá pagas 30 millóns por, non sei, yo que sei, por Nicolás Pepe, e o firmas por 5 anos, afecta a teu límite salarial 6 millóns por año. É dicir, bueno, traspaso máis o salario. Entón, se ti cando mercas un xogador afecta o límite salarial, se ti vendes por 40 millóns, se supone que as ventas tamén ten que influir no límite salarial. Digo eu, non só van a influir cando mercas. No, sí, claro que influyen, sí. Entón, aí é onde eu pérdome un pouco tamén, pero quen sería un bo experto para falar desto? Sabes quen sería, que falei con el un par de veces por WhatsApp, pero que non ten moitas ganas de falar? Como se chamaba? Juan Carlos Calero, o segundo de Luis Campos. Sería moi interesante. Juan Carlos Calero, chámase, non? Eu acordome por Juanqui, non por Juan Carlos Calero. Sí. Pois sinceramente eu creo que ninguén. Por qué? Non, é que é imposible entender. Porque a xente de fora non estamos 100% informados do que hai. Sí, faltanos información. De dentro, cada un o relato vai decirlo a súa maneira. Isto pasa como a política. Non me fío de Cartos, cando fala a xente de Cartos, non me fío de ninguén. Fala de con Chaves, dice aquí a Pauseco. Entón, que se sae o club falando, pois sí, pois o escoito, porque hai que facelo, pero non me fío un pelo da súa palabra. Se sae Tebas, tampouco. Se sae o do Xetafe, tampouco. E se sae o do Barça, menos. Así que non sei que... Porque cada un adorna os relatos a súa maneira. Que se apañen, que nós bastante temos con a nosa economía nas nosas casas. O que eu digo é se polo que sexa non estivese Claudio Giraldez no Celta, porque digo eu, se despois de Rafa Benítez ven calquer outro adestrador, pediría fichases, non subiría a Damián que cobra nada, non subiría a Alfon que cobra nada, Pablo Durán que cobra nada, Sotelo que cobra nada, Javi Rodríguez que cobra nada. Non venderíamos a Fer López. Se aínda con esa xente que non cobra nada e producen no campo, estamos mal, se non chegamos a sustituir a Rafa Benítez con Claudio Giraldez, onde estaríamos? Co Emre Mor de turno, o Lobotka de turno e non sei que hubiese pedido a adestrador, que le falta tales piezas, non sei, pero asusta pensalo. Correcto, bueno, estou de acordo. En fin, que sin máis... Pasei polo grupo un vídeo que uno non había visto de Anthony Daimiel e de Guille e que sale Iago Aspas tamén. Brutal. Moi de porque se pasan, van a comentar a Liga. Sí, pero van a comentar a Liga un pouco trapalleiro, non? Porque métenos no multicámara que eu non me entero de nada de como vai o conto, que ponen un audio aí a cada un si queres coitar. A ver, non sei eu como serán narrando fútbol, non? Eu creo que xa o mencionei na calde, sou absoluto fan deles. Sí, cando me enterei da nova, que eu xa o sabía dende fai días, porque Anthony Daimiel, o sea, Guille Jiménez filtrou algo nun podcast. Cando vi a noticia, dame ganas de ver o partido en casa en vez de ir a Balaídos, porque ademais, como non pago fútbol, porque non me gusta que me roben na cara, pois non podo verlo repetido en ningún sitio, así que
Pero sí, pero a min vou botalos moito de menos na NBA. Eu creo que cada un ten a súa especialidade. Sendo os dous mellores comentaristas de España para min, que xa o dixen, e creo que ao fútbol vanse adaptar, como no seu día Andrés Montes, que Andrés Montes tamén era de NBA, viña ao fútbol, eu recordo partidos da Sexta, máis polos seus comentarios que o partido en sí. O que é bo no seu traballo é bo, pero... Bueno, pero do básquet ás 2 da mañá a un Celta-Barça, cuidado, O sea, a diferencia é que hai máis xente escoitándote, pero... Bueno, outro ritmo e outra historia. Que o que fan sempre, porque falan de moitas chorradas, está o partido xogándose e empezan a falar da súa vida, cousas que fan gracia, pero hablan con total seriedade. O sea, sen ánimo de facerse os graciosos, e aínda creo que iso fai máis gracia aún. Sí, ten un humor... Das súas movidas, non sei, eu estou totalmente enamorado dele. Eu recordo unha pretempada do Celta con Óscar Méndez e José Carlos Bastos, espectacular, con un golden remor por aí. O sea, aqueles directos en Celta Media eran unha puta verbena de que cenaches hoxe, bocadillo de huevos fritos con chorizo. Bueno, non tiene nin puto sentido. Estou seguro de que hai algún aquí no chat que se acordará de Óscar Méndez gritando un gol de Iago Aspas hasta que se acabe a voz, un penalti completamente intrascendente contra o Lugo, cosas así. Bueno, en fin, como día Pauseco, falamos do Levante. O que pasa? Que gañou o Celta. Iso iba a decir eu. É que cando tal son as 12 da noite e estamos aquí falando de Juan Carlos Calero. Bueno, cousa de den remor. Alex, que eu dicíache que si estaba feliz, contento non sei, e sorrinte despois dunha nova victoria do Celta na que seguramente voltamos ver falta de fútbol, non tanto como nos a dar, pero cun contexto tamén moito máis favorable. Sí, a verdade é que se falo do partido en sí, eu sí que faltaronme cousas, O sea, ao igual que nos a dar había que gañar polo civil ou polo criminal, e creo que foi acertado o plantexamento de Claudio Giraldez. Gustoume máis o equipo contra 11 que contra 10. O sea, contra 10 non podes entrar a xogar ao xogo que convén ao Levante, ese ida e volta, o sea, non sei, o sea, caímos totalmente no xogo que quería facer o Levante. Creo que pecamos moito de pardillos. Bueno, logo hablas de plantexamento e tal, logo se queres opino do partido de Claudio tamén, pero neste partido, sen que sirva de precedente, sí que podo mercar o discurso de alguén dicindo que a Claudio neste partido faltoulle máis valentía. O que fixo no 79 de quitar un central e meter a Jon Seladberagui, creo que o partido pedía iso dende que o Levante empatou. E 11? Que vos pareceu o 11? Porque creo que tamén hai algo a destacar. Xogadores como, deixadme que vexe aquí, o caso de Fran Beltrán, temos tamén o doble pivote con Fran Beltrán, Dios mío, con Ilais Moriba, que creo que novamente volve a ser un fixo, pero que eu personalmente non sei, bueno, sí que sei a cual dos dous sentaría, pero para mí Hugo Sotelo é un xogador que neste tipo de partidos pois dache outras cousas. Volvemos a ver a un Iago Aspas fora do once inicial. Bueno, en xeral, un dos onces máis ou menos nome por nome máis previsible do que vai do ano, que non é pouco, pero sí que é certo que 3 ou 4 fichas que sí que poderíamos esperar outra cousa. Non sei se vos sorprende en exceso, si, como xa falaba propiamente Alex, despois co debir do partido había que tocar algunha cousa. Creo que os cambios fixeron ben o Celta, pero non sei hasta que punto o minuto é o adecuado para, vendo como está o partido, que cheguen esas sustitucións. Bueno, plantexamento de inicio e durante o partido. Que nota lle podes que botades en falta? Bueno, o plantexamento non o vexo de todo mal. Quizás se hubo algunha outra peza, quer dizer, se houvese intentado ter un pouquiño máis o balón ou intentado de outra, pero creo que o fixeron ben. Sorprendeume que entraran o doble pivote Ilais e Beltrán, non o esperaba. Pensei que iba a sacar a Ilais. É que hasta o contrario me cabe mellor.
que iba a sair a Sotelo de cara, que estaba xa o fixera ben o último partido ou iso. Pensei que iba a sair Yago, pois un pouco para ter tamén un pouco ese balón entre liñas e todo iso. Ao final, a primeira parte resultou, o Celta sí que foi mellor co Levante, dominamos, penso que estivo bastante mellor, e contra Dez o sorprendente, bueno, non sorprendente, no, tampouco, pero bueno, o sea, sí sorprendente, a ver, quero dicir, contra Dez, o sorprendente é que un equipo rival como o Levante que che vai a facer presión a ti, que che fai toda a presión nos teus xogadores e ti non señas capaz hasta X minuto de resolvelo. A mí, Claudio, aí non me gustou. Pero bueno, tamén hai que decir que seguramente as instruccións de Claudio os xogadores non as tiveron que seguir porque eu penso que os vin como eu que digo, demasiado ansiosos a hora de atacar o rival. Quer decir, un Levante con un menos vai ter moitos máis espacios e vai poder facer moito peor a presión. Que pasa? Pois que como ben decía Alex, o de cambiar un central, obviamente despois liña de 4 con Carreira de lateral, non de carrileiro, e John Selaf de Lagui pola dereita para poder dar profundidade, resultou moito mellor. E si que lle das, é dicir, sumas un xogador a seguinte liña de ataque, ao centro do campo, e na saída de balón, cando che fan presión, pois tes a quen darlle o balón un pouco máis adiante, que é o que creo que lle estaba pasando ao Celta, que estaba intentando atacar os espacios, pero con pouca xente de cara adiante, e con moita saída, o sea, cunha línea demasiado atrás na que o Levante estaba presionando moi ben e despois era moi difícil para o Celta sacar o balón e houve moitas pérdidas absurdísimas, que decir, non nos duraba o balón nada. Entonces houve moito ida e volta, como decía Alex, e bueno, creo que ao final Claudio acerta en facer ese cambio e aínda así tampouco acabei de ver o Celta que a min me gustaría nin que o esperaba. De todas maneiras, ao final, pois sacas o resultado que para min é o realmente importante, o haber gañado dúas porque nos facía moita falta. Creo que os seguintes partidos se van a afrontar de outra maneira gracias a estos 3 puntos e esos 2 partidos seguidos ganados, pero que vamos, que esta segunda parte para min foi casi para olvidar. Ladrou un can aí. No, foi Alex tosendo. Ah, perdón. É que estaba vendo 2 minutos dos Madre cambios. mía, Pabliño. Un pouco de canteño, Pobre Alex, e ti dicindo ladrou aí un can. Mire que eres, madre mía. O Alex aí É o que non pobre estaba vendo a pantalla, joder. Está mirando os minutos dos cambios. Bueno, perdón. Alex, non eres o primeiro que o di. A miña muller di que teño moito de can tamén. Sobre todo pola noite. Tremendos recitales de Alex así, cando se ponga a falar das cousas persoais e Sí, iso, de repente, tremendos recitales. Cando saca a muller ou as raíces é unha cousa que aquí non sabe se aplaudir ou censurar. Bueno, a tua opinión neste aspecto, Alex, que che gusta moito toquetear na mitad dos partidos e demais, non sei se neste caso estuveches de acordo con Claudio máis alá dos propios minutos, que cada vez está máis tardón, Claudio, non sei moi ben a que se debe, pero... Pois hasta o 79 nada. É dicir, xa creo que dende o descanso trabúcase, porque eu creo que con Levante con 10 e ti con superioridade no marcador, o primeiro que tes que facer e non só por rendimiento deportivo, porque non está nada lúcido últimamente, senón pola tarxeta que ten. Para min Marcos Alonso non debería haber saído a segunda mitade porque cunha tarxeta amarilla e cun dianteiro rival como é Tallón, calqueir xogada pode caer a segunda. Estivo a piques de caer, porque xa fixo unha e foi cando Claudio xa chamou a Charlie. Trabúcase aí, agardamos, bueno, meten o empate e os dous cambios os dous trocos que fixo, pois tampouco os merco, porque xa cun Levante en inferioridade numérica e ti tendo que ganar este partido sí ou sí, porque se tes a un equipo con dende a primeira parte hai que ir a gañalo e ser ambicioso, e creo que o cambio de John Selaf de Lagui como carrileiro era nese momento. Non entendo tampouco pois os 0 minutos de Hugo Álvarez, cando se non é por Hugo Álvarez igual non estamos no próximo sorteo da Copa do Rei, que eu creo que un chisquiño tamén hai que falar dese partido.
O que digo, o sea, non mercou nada do que fixo ata o 79, o do 79 o excuso, pero para min tarde. O sea, que tampouco me sirven esos trocos porque tiñan que haber sido moito antes. Bueno, non falamos da expulsión do Levante, creo que podemos estar máis ou menos todos de acordo en que hoxe no fútbol bueno, desafortunada, ben buscada por outra parte por Ilais, xa está, certo de Ilais, mala fortuna, a puta calle. Non? No, creo que non hai moita discusión nesa decisión arbitral. Si é certo que despois se pedía aí mesma pena para Marcos Alonso, pero creo que son cousas totalmente distintas. Bueno, en fin, que así estamos, amigos. Penso que a nivel arbitral estivo todo máis ou menos no seu sitio, todo iso, ás veces, en fin, pero é que me fai gracia que en Twitter, o sea, Twitter Levante pedían un fora de xogo no tiro de de Mingueza. de Mingueza que me dá risa. É que, non sei, agora co tema do VAR e con estas cousas, que decir que eu defendo a min, eu sí que creo que o VAR é necesario para que o Madrid por aí non poida roubar todo o que rouba. Ainda así. Ainda así e tal, pero quero dicir que cheguemos a este punto de analizar certas cousas que dices tú, mamaíña, se non é futbolista que vai ser, sabes? Me parece absurdo ter que analizar unha xogada onde Mingueza lanza o balón, o pon na escuadra e punto pelota, o sea, es que non hai máis, amigo. Claro, chorar a cangas. Non sei. Despois está tamén ese penalti de Javi Rodríguez que nun primeiro momento eu pensaba que o iba a anular, pero sí que parece que lle pega a Camao. Eu pensei que non era tamén, pero despois vai na repetición tal, pero a verdade bueno. que sí que ten a man donde non debe de tela, pero tampouco eu vexo que decir, se non pitan penalti aí tampouco creo que como se fose en contra, ¿no? O sea, hai que decir como se fose ao revés, hai que decir a cara a favor nosa, non Bueno, non eu sei, creo son que cousas en cualquier caso non debería ter a Mau aí, Javi. No, totalmente de acordo. Entón, pues bueno, pouco máis que decir no tema arbitral. Se estuvera o Xemistera subido aquí, marcharía pronto para cama, porque non hai comete historia. Bueno, a partir de aí eu non sei que pensades vos, pero vendo o estado de forma de Pablo Durán, sí que pensei que podía chegar a entrar, non así para sustituir a un Brian Zaragoza que para min sigue crecendo. Non sei se estades satisfeitos co que estades vendo de Brian Zaragoza, se hai que seguir exixíndolle máis, pero bueno, é un tema seguramente candente non só no ataque, sino no propio equipo do Real Cruz Celta. Creo que podemos decir que vimos a un Brian moi intentón, moitas veces igual pecando de sobar moito a pelota e de querer dar ese último pase en vez de dar un pase igual máis sinxelo que poder habilitar outro tipo de xogada, pero creo que sigue crecendo. Non tuvo a maior das oposicións, pero a partir de aí, oye, cando ten metros para correr, cando leva 3 ou 4 de que máis ou menos lle van saindo e se empeza a sentir importante, sí que vemos ese xogador que pode chegar a dar cifras, unhas cifras que, bueno, hasta agora sí están resistindo, non sei se por moito ou por pouco, pero que creo que por aí é por onde se pode exixir ese puntiño máis peso crecemento. Mira, eu, Brian, non sei, pero creo que todo o mundo estaba con plan, creo que está medrando, creo que tal. Eu viño un partido correcto, non creo que yo vise bon. Creo que foi de menos a máis. Creo que sí que tivo certas xogadas que estivo moi ben, pero outras, E sinceramente, eu o que máis lle achaco a Brian Zaragoza é certa actitude ás veces no campo, de como vai andando as cousas, como tal, unha falta de intensidade ás veces ou iso, que sí, cando ten no balón nos pés moi ben, o sea, cando ten o balón nos pés sí que intenta, regatea, é intenso e tal, pero ás veces ata me recorda un pouco a Henry Moro, o sea, quero dicir, a nivel defensivo moitas veces mal. Non a pega. Non a pega. Non a pega. Sí, no, pero mal, e despois que hai moitas xogadas nas que incluso se perde un balón ali de tal, non digo que o perda el, pero que ao mellor se perde un balón á altura de arriba e ao mellor el pode baixar a axudar un pouco ou a tapar algún espacio que ao mellor o carrileiro ou tal, e baixa, pois, de moi mala maneira, non sei, quero dicir, hai moitos outros xogadores que os ves como Ferran Juglà, que para min é un exemplo, aínda que ao mellor non Pois aporte, Durán. nin teña ese desborde, nin tal, tú ves que traballa e digo, oye, tío, non estou dicindo ao mellor que fallas como a Juglà ou como a Pablo Durán, de que vais a presionar como se estuveras mal da cabeza, porque a verdade que van, calquera desos dous van con todo, o sea, é verdade que para min son a hostia,
pero, amigo, polo menos ponlle outra marchiña, sabes? Porque parece que non sei. Pero non crees, Mario, Eh, que pode ter algo que ver o feito de estar sempre pendiente do lateral para atacar o espazo e non tanto de correr para atrás, con que ten que chegar ese primeiro gol, ese segundo gol, e xa desfogarse un pouco para empezar a xogar por equipo e deixar de intentar facerse sempre a súa? A ver, eu creo que xa con respecto ao primeiro Brian que vimos ao principio de todo, xa está soltando moitos máis balós e xa fai xogadas máis de equipo. Aínda así quedalle moito que ver, quero dicir, fai unhas lecturas que a min me parecen primeiro bastante egoístas, Sin dúbida. segundo moi arriscadas e terceiro, que eu que digo, en plan sin balón, eu penso que ten aí algo que analizar, que o fútbol xógase con e sen balón. Quer dicir, sen balón tanto para desmarques como para axudar en defensa ou, quer dicir, estou falando no aspecto ofensivo e defensivo. Penso que Brian, precisamente, a afición non lle está botando en cara seguramente moitas veces o talento que poida ter, senón todo o que está facendo as decisións que toman. Porque se non lle chegaran balós e ele estuvese correndo, estivese tal, quer dicir, eu a afición non creo que lle esteña tan enriba, por exemplo, a Ferran Jutgla. Sí, ao mellor de non marcar o gol e todo iso, pero alguén pode decir de Fran Jutgla que pasa de todo ou Sin que ten dúbida. unha mala Nada, actitude ou que eso, ningunha. nada. Entón, igual a afición estamos un pouco por ese lado, non? Polo tema de certas actitudes, de tal. Igual que yo achacamos, por exemplo, a Mingueza, creo que últimamente está moito mellor nos seus aspectos e se lle ve moito mellor. Ou polo menos a mí mo parece. A ver, eu creo que entendo as dúas cosas. É dicir, entendo a xente que critica, bueno, que non está contenta con Brian como Mario, e entendo tamén, facendo unha lectura, a xente que di que está medrando. Explícome. Creo que xa o que vile dende o principio é que a xente empezou a ver dende a xornada 4 ou 5. O listón estaba tan baixo xa con Brian que pensábamos que iba a ser un Emremor 2.0, que ahora a mínima que fai unha carreira ou unha xogada ou tal, xa nos venimos arriba. É dicir, creo que se sobrevalorou moito o partido que tivo en UEFA, que foi moi bo, pero non ese partidazo descomunal do que habla a xente. É dicir, para min, para un tipo da calidade de Brian, pois é un partido de 7. Está ben, pero aínda faltalle. No partido do Levante, pois obviamente non é o Brian, se comparas este Brian e o do a xornada 3 ou a do xornada 4 ou por o partido do Girona que faltoume pouco para ir preso, pois entendo que Brian fixo un bo partido, pero eu a un tipo da suposta calidade de Brian contra un Levante presionando arriba cun menos, sinceramente era un partido para que Brian houvese feito na segunda metade unha escabechina. Estivo moi lonxe diso. Pois sí. Entón, un dos pufos non, pero pudo dar moito máis. E máis polas características de partido. O sea, eu entendo que poda costar nun partido estar máis acertado ou non, se atacas un bloque baixo e tes todo o rato unha persona detrás e tal. Pero Levante, xa con 10 hai máis espazos. E encima, que estaban presionando en área contraria, con Eta e Yone Spi, aí arriba, o sea, con todos os gocos que había, o sea, era partido para que Brian houvese feito unha escabechina, sinceramente. Sí. Aparte víase que se gustaba, joder, que a mí a sensación que me dá tamén é que chega un punto no partido que se obceca e cada pase que dá é para que lle tire unha parede, senón non solta a pelota, a non ser que se vexa completamente afogado. E sí que, home, ver un Brian Zaragoza eu non estou de acordo en que, bueno, se é un xogador normalciño. Home, non, eu creo que un Brian Zaragoza a este nivel é un arma que seguramente o Celta non ten outros xogadores, porque a capacidade de sacarse encima o primeiro e despois de correr, simplemente eso, creo que podemos conseguir chegados ao punto con Joncel Abdellaoui, pero máis alá diso, home, si de Brian estuéramos falando que esas que se van rozando o segundo pau por fora van para dentro, pois estamos falando lóxicamente de outra cousa. Creo que para o propio Brian tamén sería diferente, pero bueno, creo que é significativo polo menos que Claudio Giráldez lle dera todo o partido, porque creo que perfectamente podía entrar un Pablo Durán por ese lado, ou o propio Hugo Álvarez do que falabades antes. Sigue confiando Claudio neste xogador,
eu sí que comparto que está crecendo. O sea, que realmente vese outro feeling con Borja Iglesias a hora de arrancar as xogadas, vese outra maneira de, bueno, de ter esa confianza con pelota. Sí que é certo que, como dicíades, perde a pelota e non a pega. Non a pega, non sei se é que non lle exixe Claudio, se é que outro tipo de xogador, pero hai que pedirlle outra cousa que igual non está para 90 minutos, pero está para 60 apretando arriba e abaixo, e tes un xogador moito máis completo. Bueno, eso xa vai no ADN de cada un. Quería decir algo, Alex, ou estás ca boca aberta porque non respiras pola nariz? As dous cosas. As dúas. No, no, pero sí, é decir, que si está medrando. Como digo, non é o Brian das 5 primeiras jornadas, pero aínda así non creo que sexa o nivel que está dando para estar contentos con él. É dicir, ten que medrar moito máis para dar Sí, sin duda. o nivel mínimo que ten que dar. O sea, para min todavía non está ao nivel mínimo. Para o nivel mínimo que ten que dar un fichaxe da súa calidade. É Estamos de dicir, acordo para min, todos, seguramente. sinceramente, son un apasionado fortuna, pero sendo totalmente objetivo, cústame moito pensar, pero moito, que Ángel Arcos non aporta moitísimo máis en todos os partidos, diría yo, no estado que está, porque xoga ben arriba e de carrileiro, que Brian. Non podes exixir o mismo hoxe en día a Ángel Arcos e a Brian Zaragoza. Polo que está medrando sí, pero ten que medrar moitísimo máis para estar contentos con él. O dos 90 minutos eu creo que foi psicolóxico para Claudio. É dicir, se Brian non ten un bo partido, o quitas, pode ser que veña a menos o que estivo facendo hasta ahora. Creo que pasa un pouco con Beltrán, porque para min non estaba de acordo para a alineación do Levante sacar a Beltrán, porque obvio que creo que imos tener máis o balón, porque o Levante xoga máis vertical, pero é o que falei no grupo de WhatsApp, porque hai moita xente que non entende que estivese de titular Beltrán. Refírome, a tempada vai ser moi longa e vai ver moitos partidos nos que vai facer falta veteranía. Sí. E temos a Damián, que é moi bo, pero de veteranía vai susto. En primeira, Sotelo, o mesmo. Miguel Román, o mesmo. E Ilais Moriba ten aínda menos que Beltrán, aínda que sexa o segundo. Entón, non tes un medio centro que nun partido no que haya que sufrir poda aguantar o partido como Beltrán. Así que Beltrán vai ser un xogador, aínda que para min dos 5 medios é para min o quinto preferido meu, pero vai ser moi útil tener máis lonxe en Croacia ou en Barcelona. Vais ganando 1-0 ao nivel 80 e a min dame a Beltrán e outro máis para aguantar o partido. Entón, depende de que Beltrán, Depende de que Beltrán, porque últimamente esas cousas de salir Beltrán de minutiños para chuchar, pois bueno, unha chucha todo o que debería tamén Beltrán, que é o que lle tes que exixir un xogador como el. Non falo de fichas, pero falo de levar o brazalete, por exemplo. Tamén está con poucos partidos ou con menos dos que habitualmente está acostumado a xogar. É o que estou dicendo, que son xogadores aos que tes que darlle minutos aínda que sexan máis dos que merecen por rendimento para non perdelos na tempada. Para a guerra, creo que sí, señor. A parte de Brian e de Fran Beltrán é o que está a pasar a Marcos Alonso e a Starfield, porque aínda que Charlie non me dé seguridade, Marcos Alonso non me dá moito máis, e aínda que Joel Lago non te poda dar moita seguridade o Eidú, Starfield está a dar menos aínda. Así que eu creo que son xogadores que supostamente van ser moi importantes en algunhas etapas da tempada, e tes que darlles minutos, porque se están 2 meses en xogar, logo igual os tes inactivos toda a tempada. Teño unha pregunta como sugerencia, porque a verdade é que tamén é extraño que un tío do nivel de Fran Beltrán, porque ao fin e ao cabo, por exemplo, neste partido sorprendeume que xogasen Ilais e Beltrán, pero polas características que teñen, senón calquera dos dous, pero un deles nada máis
para min debería de ir acompañado de un xogador pois que moves o balón, tipo Beltrán, ou digo, Dios mío, tipo Sotelo ou tipo Damián. Tamén. Credes que pode que o Celta, visto outros anos como pasou con outros xogadores que estaban en último ano de contrato, que o Celta este tomando un pouco a iniciativa tamén de que Beltrán hasta que renove pois non xogue tanto, e que cambiase un pouco ese de te vas a la grada pero que quede aí, pero ao mellor que non lle estén dando minutos por algún deses temas? Ou eso... Eu neste momento vital do Celta creo que non é o caso. Só hai que ver que a Cervi a Edu se lle dá un 1% de bola, que xa é máis do que seguramente se hubiera dado con Joniotto, con Radoya, con outros tantos que pasaron por Celta. Creo que non, é que exixirlle a Claudio que ainda por riba prescinda dunha peza por facer enxeñería contractual pareceme complicado. Creo que simplemente non entra nos mellores plans do que quere xogar o Celta e que cando sale está ao 60%. De feito, eu disto sei algo. Ollo, hai que pôr unha alerta aquí, exclusiva. Non tes exclusiva, aí voucho dicir Falta algo aí. exclusiva. Que sona. Pero se dis que Fran Beltrán entra pouco nos planes de Claudio, Fran Beltrán entra aínda menos nos planes de futuro do Celta. É que dame a sensación, pero con toda a lógica. O Celta sí que quere renovar algúns dos que rematan contrato, como pode ser o caso de Mingueza, pero en Fran Beltrán hai máis... Pode haber máis interese en renovar por parte de Fran Beltrán que do Celta. Así que neste caso en concreto eu creo que non. Para o que sirve Claudio, en o Celta están moi agradecidos con Fran Beltrán, é dicir, non vai salir mal baixo ningún concepto, a non ser que empeza a falar, non sei, pero da man do Celta non vai sair mal. O sea, creo que todos estamos moi agradecidos a Fran Beltrán, pero o Celta non vai renovar a Fran Beltrán porque ten moita xente xa no primeiro plantel, ten xente pisando forte desde abaixo, como pode ser o plan de Hugo Burcio ou Antañón, que está, que se sabe. E que veñen dous aí moi potentes. E por enriba, Fran Beltrán es dos salarios altos, e o Celta o que quere facer é limitar salarios. Non vai, o sea, sería un erro moi importante renovar a un teórico suplente que non vai ser unha peza chave tendo unos dos soldos máis altos do plantel, porque hai xente dos soldos de Fran Beltrán desa escala, como pode ser Eidú, como pode ser Cervi, como pode ser Unai Núñez, Carles Pérez, que falta aí un año. Es decir, cando todos esos se vayan, Fran é top 3 da plantilla en salarios, se Brian Zaragoza non queda. Bueno, top 4, perdón, estarían Aspas, Ilais, Moriba e logo vai Fran Beltrán. Ilais, Moriba. Primeiro Ilais, despois Moriba. No, Aspas, Borja e Ilais, Moriba. Ahora sí. En España, Fran, se quitas a Carles Pérez, a Unai Núñez, a Cervi e Eidú, está Fran Beltrán, entón. Pero, mira, con Fran Beltrán pasa algo, eu creo que a min sempre me dá despaus porque me meto con el. Pero realmente creo que non hai que dar palmitas a todos os xogadores, nin opinar sobre un futbolista en concreto non da mellor forma ou clave positiva querer que lle vaya mal un xogador, querer largalo, non ser agradecido, nada máis. Comentaba de por aquí, Beltrán non evolucionou, valeu 8 millóns e agora non vale nin 6 millóns con máis de 200 partidos na Liga. Eu estou de acordo. Creo que un xogador amortizado, creo que xa sale bastante ben pagar entre 8 e 10 kilos por un futbolista do Rayo de 18 e 19 anos e telo en plantilla con moitos xogadores sacando as castañas do lume en moitas ocasións, especialmente recordo algunha etapa do Chacho e posterior que un Fran Beltrán capital, e agora, pois bueno, oye, va a ser capaz de recuperar algo de diñeiro por el, no mellor dos casos, deuche un rendemento decente, xogou máis partidos en primeira que Mostoboi. Eu creo que xa está. Grazas por outra cousa.
creo que precisamente a memoria fallaste un pouco porque creo que co adestrador que menos importante foi co Chacho. Con ese Home, no, famoso 4-1-3-2. cando non xogaba Renato, eu Sí, recordo eso sí. un bo Fran Beltrán. Pero Porque aparte era un... Renato era o que xogaba con Denis Brais e Nolito arriba e Renato papábase todo o medio campo pero Claro, sí, porque aparte luce estou o pivote totalmente de nesa... acordo. Totalmente de acordo contigo porque con Cardoso, con Unzué foi importante con todos. Sí que estou de acordo en que involucionou ou quedou aí porque eu recordo, non se me caen os anillos, por iso eu pensei que Fran Beltrán íbamos vendelo por 30-40 kilos seguro. Maquelele. Non sei se recordades, non sei, es que Eu sabes por tamén qué? tiña Porque esa sensación, Por a eu no edade, Rayo, por tal, eu que sei. eu no Rayo o vin, estaba enamorado del e de Alex Moreno, porque naquel Rayo Fran Beltrán e Alex Moreno, además os dous chiquitos eran medio Rayo Vallecano. E logo, se recordades a primeira tempada que se marca Fran Beltrán xunto a Lobotka no medio campo do Celta, o sea, Fran Beltrán facendo unha tempada así con 18 anos. Con neno, Eu dixen, claro. dura 2 anos aquí e pagan 40 kilos por él. E logo a realidade pois é que hoxe en día pois non sei, pero eu creo que vai rematar pois en un Rayo non creo porque ten moito hate aí porque se foi con 18 anos, pero eu creo que o sitio de Beltrán é un Osasuna, un Levante, un equipo dese estilo. Sí. Osasuna non, porque está perfecto. xoga con xente máis física, pero dese nivel, quero decir. O sea, a Fran Beltrán non beso ni nun Valencia, un Sevilla en horas baixas, tampouco o podo ver nun equipo E así. igual a rompe en outro equipo, ollo, que é un xogador moi maduro, chega a outro sistema, que a tal, non se sabe. Pero bueno, Jatalín puña aquí en Twitch, en 15 anos ninguén se acorda de Fran Beltrán. Non sei se hasta ese punto... A ver, tamén hai que pensar que creo que os mellores partidos de Fran sempre viñeron xogando de pivote único, nunca viñeron xogando, o sea, eu acórdame naquel sistema do Chacho, era ou xogaba Tapia ou xogaba el. Sí que ese pivote único lle viña ben a calquera dos dous, ou lucían os dous moito máis. E Fran sempre lle costou xogar con xente ao lado, ou parecía como que lle costaba xogar con xente ao lado. Non sei se é por iso ou por qué, pero sí, a verdade é que non acabou de arrancar ou de despegar como nos queríamos. Teña a mesma sensación que Alex. Mata e xogar con balón. Teña a mesma sensación que Alex, totalmente. Estando de acordo co que dis, estou en desacordo con que dis tamén. É decir, a ver, para variar. Explícate. Tácticamente falando diso, eu creo que Fran Beltrán está moito mellor no pivote só porque é un xogador que abarca moito campo. E cando xoga con outro pivote xúntase moito porque quere chegar a todos os lados e xúntase moito con outro pivote, o sea, métese na súa zona e non sabe respectar os espazos, por así decirlo. Estando de acordo en todo iso que dis, porque eu creo que Fran Beltrán tamén é para xogar de pivote único, estou en desacordo en que foi donde mellor xogou, porque o acabo de decir, eu creo que a mellor época de Fran Beltrán no Celta é a primeira temporada xunto a Lobotka. O sea, ese medio do campo, Fran Beltrán Lobotka, para min foi increíble. Pois eu teño recordo máis adiante do mellor Fran Beltrán, fíjate. Sí, pero eu tamén, para min igual mellor hai un Bravo aí que pega un cambio físico tamén importante. Sí. Pasa a ser o rapaz a ser o bicho que hoxe. Eu penso que igual tamén na penúltima tempada de Renato Tapia, que non acaba tampouco Renato, sempre moita lesión, co tema que había de que iba coa selección, non sei que. Aí Beltrán pillou moitos galóns. Teño máis ese recordo, fíjate. Pero bueno, cuestión de... Pero eu convido vos, igual a memoria falla porque o que chamaba máis atención nese medio campo era Lobotka. Pero convido vos ver... Home, que Lobotka vaya xogador. Tempada que para min ese Fran, ademais valente, que salía en conducción e superaba liñas, igual que Lobotka. Non sei, pero para min ese Fran Beltrán xa foi o mellor do Celta anos luz. Sí que logo tivo tempadas mellores e tempadas peores, pero repito, o sea, ese doble pivote a min es, o sea,
mirade hasta que punto o digo, salvando as distancias, pero despois de Makelele e Maciño non recordo un doble pivote no Celta desas Hostia, características. Amado. hostia. O sea, non digo, o Oye, sea, os contaba... 6 meses que tiveron Beltrán e Lobotka asuntos, o que digo, convídovos, porque os resultados igual non acompañaron moito, pero convídovos a velo. Ademais, creo que foi na tempada de Antonio Mohamed. Ademais, o sea, imagínate, Bueno, tocaos que se viu nesa tempada de tempada Antonio con Mohamed é moito decir. bueno, os 11 partidos. Oye, falando de todo un pouco, contabades con que Lobotka tuvera esta carreira, esta trayectoria? Sí, Sí. eu sí. Eu sí. A ver, Sí, é sí. moi bo, Sabe, pero eu teño, o sea, teño moito hate hacia ese xogador. É dicir, o de cabrón. feito O merquei a cabrón súa acabou camisola, sacando unha panza que non... Joder. de feito merquei a súa camisola e foi a única camisola do Celta que rompín. É Ai, dicir, mamá querida, que... recortei o escudo, puse no escudo, non recordo en que nunha mochila, creo que o cosín na mochila porque o escudo non se toca e a camisola foi a tomar polo cu. Que É animalada. dicir, sí, foi o que tanto critico eu nos xogadores, o sea, sendo bo non pode ser tan canalla de facer o que fixiste Acabou para sendo un pouco por poder, arrastrado, sin duda. é dicir, eres moi bo, entendo que afectoulle moito que o Celta rexeitase a primeira oferta do Napoli e quedarse aquí en contra da súa voluntade, pero igual tes que ser un pouco agradecido co clube que te sacou de Dinamarca e deute a conocer en Europa, sabes? Meh. Hai algún xogador ales así medio Mira, centro... eu contaba con iso porque Lobotka veíaselle que é moi bo xogador, pero moi bo. A ver, sin Todo contar vale. que hai canteiráns así que para min van a... Eu penso que nunhos anos vamos a ver dos mellores mediocentros que van... Es que decir, un centro do campo que poida ter o Celta en anos, porque creo que hai moito mimbre aí abaixo do que vai subir e iso. Hai algún xogador que dirías tú en Europa ou por aí para fichar que dirías tú, va, este... Un tipo, un mediocentro xogón como a Lobotka ou algo así, dirías tú, va, este encantaría metelo no Celta. A mí me preguntas iso? Claro. Algún Xusto que... falei, xusto falei diso no WhatsApp. A ver, non vou decir unha estrella mundial nin tal, pero No, algo o asequible para o Celta real. o dixen onte creo que está moi fora das nosas posibilidades, pero eu dixen que E el este Copino. mediocampo do Celta, no, a ver, con Comesaña sí, pero sobre todo con Unagi do Girona, este mediocampo, o sea, un tío físico así que sepa tratar moi ben o balón, o sea, pones a O Unagi con Unagi, Sotelo, bon con xogador. Damián ou con quen queira, eu estou enamorado, o sea, do pouco salvable, do pouco destacado do Girona este ano, pero a mí eu teño a Unagi No, é que E cuánto É vale que ese do- tío? Cuánto vale ese do tío? mínimamente salvable, digo eu. Porque realmente o hype xa se lle foi, entendo, ¿no? Cuánto valería traer ese tío? Sí. No, non sei, é que non sei como estará de ficha ese rap. Ca ficha e o traspaso de Beltrán, se si sacáramos €1 por Beltrán? Non sei, algo máis seguramente, non? Non sei, espera, a ver, miramos ahora mismo. Non sei, pero estivo no Marsella e tampouco destacou non por rendimento deportivo, senón por lesións. É un futbolista que as lesións ollo tamén, pero falando Ten do futbolístico, 10 millóns de valor de mercado. E o salario sí que non o sei. Espera. a ver, o salario non creo que sea disparatado, porque sí que é verdade que fixo con Marrocos un torneo da Leite, pero o fichou o Marsella. En a Liga Francesa non se moven salarios desorbitados Por tampouco. aquí pon 4,1 brutos anuales. Carallo. Carallo. Bueno, igual vai ser mellor ir por el Copino ao final, digo cho. Un futbolista que eu un kilo e medio neto eu daríalle, Bueno, cuidado. Eu teño eu para esa posición así un tío que dese xogo último pase de que tal e tal, eu estou enamorado dun rapaz da Liga Portuguesa que é Gustavo Sá, do Famalicao. Eso, de verdad, se algunha vez vos aparece un partido do Famalicao, por favor, vede, porque ese rapaz é unha puta burrada, o sea. moi ben, canto valor de mercado ten?
16 kilos. Pois iso. Pero si é a mitad do que temos que vender. Realidade do Celta, vamos. Bueno, a ver, Aparte, eu estou dicindo así de... non son os 16 kilos. Os 16 kilos non son o mesmo nun rapaz de 20 anos que nun home de 30. É dicir, un de 30 con 16 kilos, pois podes tirar polo baixo e sacalo por 10 ou por 12. Un equipo, a non ser que vaise a segunda, con un rapaz tan prometedor de 16 kilos, ese fichase, acórdate do que No, está digo, claro. pero de 25 no baixa. No, está claro, está claro. Bueno, amigos, antes de sacar o Football Manager o Fantasy e estas todas cousas, falaremos un pouquiño do partido do Dinamo de Zagreb rapidamente, pero antes quero vos pedir xente do chat e queridos contertulios, 2 MVPs e 2 pufos do Celta no Ciutat de Valencia. Hai algún que o teña claro xa máis ou menos para empezar co positivo? Damos primeiro os MVPs. Sí, efectivamente, levamos un ano facendo eso, Mario. Home, pois eu teño clarísimo. Os MVPs en plan Ilais Moriba, o número 1, o sea, pareceme o partido espectacular. E Mingueza, para Xa mí. está. Xa está. Algo que decir, Alex? Pois sí, para ser a nota discordante como normalmente, Beltrán. Mingueza fixo bo partido, pero eu teño outro MVP que traballa moito na sombra. Eu creo que non se aprecia todo o que dá, o mesmo que digo de Pablo Durán, o digo deste home. E para mí no segundo MVP é Ferran Jutgla. Eu estou enamorado de Justo. todos os movimentos que hace, todos son boas decisións, tanto con balón como sin balón. E poño como MVP, aínda que non marcase, non crease ocasiones de perigo e tal, pero todo o que xenerou, creo que cos seus movimentos, dando balóns de cara, traballando para o equipo, Ilais Moriba e Ferran Jutgla. Gústame ese segundo MVP, pero estou máis de acordo cos de Mario, a verdad. Home, claro, a ver, gol e asistencia, pois marca a diferenza, pero... Estou vendo aquí Beretiño que nos pon Mingueza e Ilais tamén. Bueno, me gusta apreciar o que poucos ven. tú sempre tes que dar a nota, fala claro, vamos a ver. Non é... A ver, se quisese dar a nota, igual digo Marcos Alonso e Fran Beltrán, sabes? Tampouco... No, pero... A Pauseco di Radu pola parada e Mingueza. Bueno, Radu non sei se... Tamén nos estamos acostumando a ter un porteiro que pare, cousa da vida, macho. Puta por tirar o penal fora. Efectivamente. Bueno, ¿qué pensáis del error de Charlie en el gol de Levante? Pregunto por aquí Madalena. Moi frouxo Charlie. En xeral, non polo gol, moi frouxo. Bueno, sí, non foi o seu día. Está claro. Alex? Contesta Magdalena. Pois iso, non tivo o seu mellor partido, nada máis. Non vamos a facer leña do árbol caído nin nada. Non foi un bon partido Charlie. E eu é máis. E se eu me quero meter con Charlie, que pasa? Bueno, pois podes meterte, pero quero dicir, eu a Charlie sempre foi un xogador que normalmente rindeu, porque teña algún partido tal que non o tivo. Para min é máis preocupante o nivel, por exemplo, de Marcos Alonso, que sí que está físicamente bastante mal, está moi baixo. Para min aí sí que hai melón. Nada máis. Estás chamando melón a Marcos Alonso? Oi, meu filliño, ai. Mario, tens que estar máis contento, joder, que gañou o Celta. Ni me falta ese respeto, Beltrán ni nada. e Brian, dicen aí. Dios, tanto como para darlle o pufo a Brian, eu, a verdade é que... Eu teño alguno máis, pero... Pufo Charlie e Domínguez, pon aquí. Joder, pobre. Ese foi boa. Non queremos facer leña do árbol caído. Pufo Charlie e Domínguez, moi ben, Beretiño. O melón do central zurdo, efectivamente. Voto especial para un aí vencedor. Pufos Carlos e Cervi, aínda que non xogara. Bueno, aquí cada un, de verdad, que as súas filias e as súas historias.
Pufos, Beltrán e Brian. Home, eu non estou moi de acordo. Non sei, Mario, tú No, tampouco. que dous nomes tiñas aí pensados para De Pufo aí. eu tiña Eu teño a claro. Charlie fijo porque creo que é verdade que é moi mal. E o segundo Pufo, a verdade é que pois non o teño nada claro. Non o teño nada claro. Creo que igual Charlie o sae o máis sinalado, igual Marcos Alonso. Porque por esa amarilla, porque non estivo fino, non sei, pero casi que yo daría a Marcos Alonso, sí, segundo. Alex? Eu só agardo, estando moi de acordo con Mario, porque son os dous que iba a dar eu, só agardo que Marcos Alonso esta tempada non leve tantos pufos como MVP esa pasada. Aí Que vai está. camiño Sí, vai camiño iso, a verdade que sí. Que xa decir. Preocúpame, pero porque creo que é nivel físico, non creo que seña algo realmente de que esteña el mal, porque quer decir, en moitas ocasións xoga o balón ben, fai tal, pero é que se lleve un punto físico máis baixo, como que está Para min, creo que non estamos a ser todo insustos con Marco, o sea, todos sustos con Marcos Alonso do que deberíamos ser. De darlle Explícome. cera. Creo que temos moi presente a pedazo tempada que fixo o ano pasado, que podería ser MVP da pode tempada ser, verdad? Sin duda. perfectamente. E creo que esta, porque a xente tamén esquece un pouco e se non estás, pois non estás, nesta sálvalle moito a Marcos Alonso a calidade que ten e que con balón brilla moito. Porque Correcto. con balón brilla moito. Estou de acordísimo. Se só analizamos o rendimento defensivo que está a dar Marcos Alonso, o sea, é preocupantísimo. Sí. Preocupantísimo. O sea, a Marcos Alonso, o volvo a repetir, sálvalle de que a afección se tire encima. O sea, abra este melón que veo a moi poucos preocupados por Marcos Alonso, que co balón ten unha elegancia e ten unhas boas decisións e ten unha claridade para xogar que creo que se ven nos seus partidos moito mellores do que son. Porque, repito, a principal tarea dun defensa é defender. Bueno, para a segunda, sacar a pelota. No Celta de Giralde. Sí, Tamén pode Radu sacar a pelota moi ben e xogar moi ben cos pés. que non sei se é o caso. Ben, estou de acordo. Cada un ten a súa, o sea, a mí preocupame, prefiro 1000 veces que Marcos Alonso este torpe co balón a que este torpe defensivamente. Estou de acordísimo co que dice Beretiño de tamén un pouco de actitude, sí que se viu un pouco aí, en plan, como tiro o balón para o na xogada do gol para coller. Sí, creo que non sei se é que non lle estaban saindo as cousas e tamén andaba así como medio daquela maneira, non sei que tal, pero sí que é verdade que estivo. Non sei. Eu penso que ese xogador, quer dicir, penso que cando estás vendo un partido estás metido ben, hai certos xogadores, por iso tamén a sensación que tiven de Brian de que a pesar de que estaba facendo máis ou menos ben, certas actitudes me levaban a non estar demasiado contento co seu traballo. Quer dicir, creo que cando estás vendo o partido iso hai certos xogadores que ao mellor a maneira en que baixan para facer un repliegue, a maneira en que perden un balón e despois como toman a iniciativa para volver a presionar. Non sei, certas cousas que ao final as ves e dices tú, ui, a min aparte luce moito, non? Ver un tío así de capa caída que non apreta tal. A ver, vese máis que un momento sin balón ou algunha outra. Sí, pero quero dicir tamén cando ás veces é o que digo, a min entre Cervi e un pito sin cabeza sigue me parecendo o mismo. O sea, non parece un xogador de segunda división, o sea, o que hai. Bueno, eu iba a dar os pufos, non iba a ser moi original. Vou cambiar neste caso o tema de Carlos Domínguez por Javier Rodríguez, máis que polo penalti, porque non me sigue a convencer, porque falamos do nivel físico de Marcos Alonso, pero aquel Javier Rodríguez que víramos hai cousa dun ano agora mesmo, pois onde andará tamén ese Javier Rodríguez? É por ser un pouco original realmente, non por outra cousa. Pero bueno, por non cebarme con Beltrán, que despois ven aquí... Te gusta dar a nota. Efectivamente, agora nos entendemos. Ten razón. Pufos, Carlos de Cervi puñe aquí a Bauseco. Habrá que ver se o que lle pide Claudio este ano é o mesmo que o do ano pasado. E ten a Brian por diante que é como ter a nada. Tamén é certo. Pero bueno, moitas ocasións ten a carreira, que non é como ter a nada, por exemplo. Bueno, máis a la deso creo que podemos correr un tupido velo
e agradecer de que o Celta gañara este partido. Creo que moitas ocasións o Celta faltoulle oficio. Creo que non tuvo especial oficio neste partido, pero levou os 3 puntos e acabouse, que a fin de contas é o que vale. E se queredes podemos dar unha mini predicción en clave futbolistas, tipo de partido, nivel físico de cada un, posible 11 e sobre todo unha porra dese Dinamo de Zagreb contra o Real Cruz Celta, que volvemos a estar, como ben luce o ombreiro de Alex, en semana europea. Pero como vai ter perdas o Celta ca cantidade de pasta que lle deixa este tío e os fillos todos os meses, macho? É que é impresionante. Marián, dalle unha volta porque é imposible que salgamos a perder con Alex todos os meses dando cuartos a este club. Dinamo de Zagreb, que eu non sei nin quen carallo xoga no Dinamo de Zagreb. Vou buscar. Non sei se estou provocado, Pues pero... hai xente conocida. Maquena está cedido. Co tema de que se baixou Las Palmas, Maquena, o central escocés que estaba no Las Palmas, está xogando. Está Benacer, o arxelino ex do Milan, que é bastante coñecido. E... Que máis anda por aí? Torrente. Como que Torrente? Dios, el brazo tonto de la lei. Hai un Torrente aquí? O central do Granada. Hai un rapaz do Gonzalo Villar, do Barça hostia. tamén cedido. Gonzalo Villar, chaval. Hai un rapaz do Barça tamén cedido que non me sale ahora o nome. A ver se vai ser Torrente. Sergi Domínguez, se non me equivoco. ¿No? Sergi Domínguez. Van Torrente o central canteirán do Granada. Van segundos na liga. Quero dicir, aí Sergi Domínguez, que é o que vende descender co Barça B, ¿no? Vale, moi ben. É a verdade que non nos vin... Sigue no Dinamo de Zagreb, Iván Usech. Pues vamos a ver todos aquí en Amor e Compañía. Vamos a ver. Hai un tipo que leva 5 goles e outro que leva 6, que son Kulenovic e Dion Belgio. Oye, isto non pode ser nin máis que o Lille, nin sei se debería ser máis que... Bueno, que o PAOK, igual, pero esta xente, tío... A ver, é un partido para gañar. Es que gañar, joder. Como lle está indo na Europa League? Vamos a ver. Pero a ver, hostia, 7 puntos. Cuidado, que leva un punto máis que o Celta. Sí, pero o Midtjylland tamén leva 9, é vai líder. A ver contra quen lle tocou. Oye, o Midtjylland de donde fichamos ali a Pione. E volveu, e donde volveu. Sí, pero xa na segunda volta tamén liou na ali, según parece. Sí. Liou na ali igual que liou aquí. Claro, é certo que o Dinamo Zagreb tocou o Malmo, que empatou, o Maccabi Tel Aviv e o Fenerbahce. Bueno, gañou 3-1 o Fenerbahce, cuidado. Bueno, o Fenerbahce tamén andaba sin horas, Sí, ¿no? Xa se viu. Bueno, pois vende gañar o Rijeka. Salvanose xa. Vai, o media puntita este moi bo que tiñan tamén, tampouco está. Non se venderon a todos os bos que tiñan. Hai que non, eso é como o Celta, hostia, xa lle perdas tamén o señor presidente do Dinamo de Zagreb. Gonzalo Villar, macho. O fútbol é unha cousa, tío. Supoño que segunda división, A ver, eu penso que estos campos sempre son moi difíciles porque o ambiente é moi hostil. E por moito, quero dicir, por moito que o Celta teña bastante mellor el grupo seguramente, ou que seña, eu creo que sempre é un campo que intimida moito. Entonces, sobre todo, claro, se tes rapaces novos, que é o noso caso, penso que pode ser un partido complicado, porque os equipos balcánicos en xeral, como nos vai tocar ir outra vez alá, poden ser sitios que eu creo que intimiden moito e que non saquemos un rendemento de xogo óptimo. E bueno, algún punto deixamos. Eu empate firmo, xa vos lo digo. Eu creo que deberíamos de ganar. Pode ser, ¿no? Pero eu nese campo sin un empatiño e despois volver a ganar aquí na casa e tal, ir sacando os puntiños, eu firmaba. Pero bueno, eu creo que vamos a ganar. Vamos a gañar. Tú non? Bueno, está aí. Non che digo eu sempre dando puta nota. Porque os meus pronósticos convértense en spoilers, así que prefiero que vivades a ilusión. Pero 6 de 6 ese eu creo que non creía ningún celtista. Espectacular. Non digo máis. Total e absolutamente espectacular.
Preciso dineiro para gastar na tenda do Celta. Eu crees que eu vou ofrecer cachopos así por así se non estou 100% seguro? E teño información privilegiada. Estaba feito esa cousa. Este xoves imos gañar tamén. Venga, que examen quentei. Bravo aí, hostia, eso que necesitaba. Imos gañar en Croacia. Pues ya está, pues da un Uf. resultado. Esto es buenísimo. ¿Os imagináis jugar contra los griegos en Vigo y ver el recibimiento a Benítez? Bueno, eso pode ser do Buah. mellor que nos poida pasar, pero Buah. con moita diferencia. O Impresionante. sea, pode ser a maior pitada que se escoitou en Balaídos. Recordos É de probable Vietnam. que sí. É probable que sí. Hombre, sería unha Maior pitada pitada antolóxica. Pero que a saída, pero maior pitada que a saída do Deportivo ao campo. Pode ser, Pode Probablemente. fichou por Panathinaikos, non? Sí. ser. Sí. Oye, Estaría pues ben. así no, pasar de ronda en octavos de final e que toque o Panathinaikos o así no Sí, con no, sangre, vamos. sin duda. Máis que Estamos por en cuarto. Benítez, por ser. Bueno, estaba vendo aquí que despois nunca pechou as enquisas. Enquisa aberta. Estás satisfeito co nivel de Brian, que se nos queda un pouco atrás? 11% sí, 89% non. Bueno, pues o que hai. Eu botei que sí. Tú notaste que sí, eres un gaiteiro, tío, pero... Solo por... Eres o único que votou. Cando estou... No, joder, cando estou criticando estou aí en plan rollo que non me gusta o rendemento de Brian, pero botei que sí, xa solo polo cachondeo. Que sí, no. Aquí tomábame por tolo cando dije que o pufo da tempada, non digo... Eu non sei por que non meto todo o dineiro aí nas casas de por aí, Porque non se Non sei. debe, porque é malo. Non vayamos Iso. publicidade esas cousas, Alex, por favor. Iso, Somos iso, unha iso, canle iso. decente. Iso. Sí, pero despois a cantar o neno e a gastar 200 euros en lotería de Nadal. Bueno, Ai. Eso no. que decía eu, se ben Benítez a sanción pode ser legendaria. Celta PAOK en oitavo, será Celta Panathinaikos. Pecha en Baleidos un ano. Imagina agora que non temos a Woodle para Pode firmar a ser. pipa da paz. Bueno, aquí cada... Pois estaría ben, que ocúrreseme unha, que cada celtista leve 5 fosquitos aí a Balaídos, é como en Nadal, que tiran peluches ao campo, tirar fosquitos ao campo. Oye, non sei se temos a masa salarial na afección para comprar fosquitos. Todos, 5 fosquitos. Cuidado que é diñeiro, Pero eu digo, joder, tendo o botón de like, que é gratis, e que estemos hasta ahora con 34 likes, eu sí que non estou satisfeito co rendemento dos viewers. Un luns aquí que a min me doen máis os ollos, levo todo o día metido aquí na habitación entre o Netflix, dormir cas lentillas postas e tal, xa non vexo nin a pantalla. E teño que ver a equipo a tablet e ver 34 likes. Non sei que opinas tú de eso, Mario. Votarías que sí? Bueno, que non la has A ver. dado. A ver, ves, ves o Alex xa poñendo orden na súa casa. Dalle like aí, hombre, me cago no mundo. No, está claro. A ver, o que hai que... A ver, penso que o ser humano é un animal de costumes. Entonces o que temos que facer é xa ao principio do directo recalcarlle a xente que, oye, entrade, collede a costume de dar un like, porque, quero dicir, nosotros isto non cobramos ningún puto duro por isto. O sea, en plan, isto é... Facémolo de corazón, polo Celta, por vos, por pasar un bo tempo e todo iso. Entonces, eu penso que menos que algo que non costa nada que é ir darlle like. E se xa podedes compartir xa é a puta hostia. O sea, xa sería maravilloso. A ver, O comentar. eu podo facer algo. Comentar, hombre, por suposto. O levo pensando tempo, pero non me atrevo. Eu podo facer Desnudarse. algo. É dicir, eu son adestrador dun equipo de fútbol. Eu podo pasar o enlace da canle. O que pasa que seguro que iban a dar like, pero igual o chat se converte isto en unha jungla, entón. Non sei. Bueno. Al final Estaría fácil pegarlle o adestrador por as barbaridades que di. Estou de acordo. Por aí 20 likes a cambio do que se pode montar no chat. Así que teñen hasta stickers míos. Bueno, Que peligro. sabedes a miña foto de perfil. Así que ten stickers míos con fotos mías con mensaxes. Eu non sou, aquelo fora boísimo, tío. Eu non sou de berrar nin de enfadarme nos partidos. E ten unha foto de perfil que mete medo demonio, tío. Coa vena aí que parece unha anaconda na cabeza. Mima. Eso é, pero vos disedes aos árbitros. Eu cos meus xogadores sou moi exixente. Eu son na banda, pois non sei.
Un club, cando se hincha ben aí Nada menos, eso. Pero Nada con menos. árbitros moi respetuoso. Nada Un menos. Camacho, hombre, un Camacho, tira por Un la terra, camachón, joder. un camachón. Camacho molado aí. Oye, Para ser capaz. Dede, dinos aquí. Eu dou likes ao final da emisión para valorar se o programa foi bo ou non. Pois tamén é certo, porque queremos aquí que a xente dé likes. Agora tamén podese dar hype, ollo, Pero queremos que a xente dé likes e despois queremos que se sean francos. Home, pois se non lle gustan, que den dislike tamén. Ou que se caguen en Cristo polo chan. Fascismo non, Pero que se sean francos. Nada, fascismo nada, como que ser francos. Yo sigo hace mucho. Hoy decidí opinar. Buenas noches. Ahí está Madalena. Un aplauso para Madalena. Moi ben, moi ben. Que aparte cagouse un Pero, pouco na Madalena. nosa cabeza. Anímase, Claro que sí. ven. Hai que, mira, de feito ten a coroa aí de que é o segundo top fan de hoxe. Só por debaixo da Pau Seco. Non sei moi ben como vai esta historia, pero aí está. Moi ben, moi Top ben. fan. Top A fans. mí creo que me salía algo. Perdón, Sí, perdón. por es que comentar. eu Ah, dicen, no. pero Mira, a mí Cocu xa non me sale Fernando, de hoxe, no. Antes salía a corona número 3 aí. Bueno, con o número 3 é Stream Elements porque está dando matraca cada 20 minutos ou algo así. Pero Claro. cuanto máis comentes, máis arriba está no top fan. Así que Teño que falar máis, que non falo nada. eu son top fan de Madalena. Entrábame unha Madalena ahora, con vaso de leite, macho. discúlpome con Madalena porque eu soltei eso por non ler, pásame. Iso de que comentou, porque eu pensei que foi un mensaje para facer a gracia de que comento, o sea, hace mucho eu me decidí a opinar, pero opinades que, pero logo vin que hai máis mensaxes de Madalena, así que discúlpome. Xusto. Pásame por falar antes de pensar. Efectivamente. Bueno, en fin. No, está ben, hai que É o que máis me gusta, sin duda. Estemos Prefiro, a mira, favor ou en contra ou que sexa, que opinen, que digan o que pensen. Ás veces sempre pode sacar algo positivo de aí, claro. Sin duda prefiro que haxa a mitad de views, a mitad de espectadores, a mitad de likes e a mitad de todo, pero que todos os que estén falen. E se hai algún que incluso se anima a meterse a falar en directo, en vídeo, tal e cual, perfecto, que falen no directo, que participen, que comenten no diferido. Ben, prefiro que haya 0 miembros, 20 espectadores de 200 views e que esos 20 falen todo o rato, que se caguen na súa cabeza uns contra os outros no chat e tal e cual. Bueno, en fin. Eu creo, teño algo que proponer. Eu creo que estamos facendo algo mal nesta calde. Porque non estamos levamos moito falando do viaxe a Europa e tal. A ver que saca aí, a ver. Pasaporte. A ver, saco O peto máxico de Doraemon aí. unha cousa que sorprendeume, pero 300 oye, euros. sabes? O sea, non teño aplausos. Pero levamos moito falando de viaxar a Europa e tal. Eu vin que outros podcasts están financiando os seus viaxes por Europa. Ajá. Que sacaron un pouco máis de unha semana 2.000 euros. Me cago en Dios. Celtistas. O sea, a min pasaron meu enlace que dei flipando, pero hai xente que Bueno. pois A ver que si por tamén eso o traballan. Celta se a perdas. Ole por ellos, pero igual hai que probar, igual nos ponen algún viaxe A ver, TikTok. A Vigo. Eu para nada estou en contra diso, si pareceme que é unha idea boa, se a xente yo quere dar, eu non tipo, pareceme máis que lícito aparte penso que de un tempo para cá teñen mellor información e fan mellor as cousas que de un tempo algo atrás. Si eu non Así que eu nada que decir. O voto como idea, Pero dá a cara, di que tenías que haber tirado, que eran eles. Claro, digo. Eu por dar a cara que onde se uso, a ver, a min sorpréndeme, porque sinceramente eu, o sea, para a xente fai co seu dineiro o que queira, pero eu creo que hai outras cousas máis importantes entre comillas Pepe, tú non sabes o diñeiro que ten a xente. A ver, eu estou a favor de que o faigan, creo que eles fan un entretenimento, que fan moitos directos, que fan moitos programas, que están seguidos ali nos partidos, que cubren partidos a nivel radiofónico, que fan moitas cousas. Se mal non me equivoco, eles ahora mismo están vivindo disto ou traballan solo nisto. A min pareceme correcto que o faigan, que pidan crowdfundings, que pidan tal. A min eso non me parece mal. É a forma de facelo. E máis, para min medraron e están facendo moito mellor traballo que ao principio, que sí que me parecía mellor, había moitas cousas nas que eu discrepaba,
E agora sí que fan moitas outras que tal. Hai nas que me gustan, hai nas que non, pero como a calquer espectador daqui, que habrá quen lle guste unha cousa, outra non, unha opinión ou outra non. Sí, E nada estámonos máis. indo Pero para polas min ramas está todo que correcto. aquí no chat se aparecen nomes de outros proxectos que respetamos, abrazamos e acabouse, non hai que dar máis. Aquí co Espis de Mario parece ser que eu critiquei ese programa e todo o contrario, estou dicendo a Pablo que o faga a ver se nos pagan un viaxe. O sea, Vale. O sea, vai estou polo lado alabando de... isto, eu non Pero, pensei, o sea, claro, pero a entón... min me dise sen ver o programa, porque claro, pasaronme o enlace e o vin, e a min me dis que alguén, cualquier calde, incluso eu, na miña opinión, incluso canles que ten moitos máis seguidores que eles, porque ao final o Celta a longo plazo para vivir de eso, eu creo que non é rentable pola masa salarial, o sea, pola Masa salarial, efectivamente. A masa salarial sempre tocando o carallo. Sería moito máis fácil se cubres todo o fútbol de primeira, como pode ser o Miguel Quintana ou non sei, ou se esas do Madrid ou do Barcelona, porque tes moita máis. A min me din que calquer calne do Celta pide 2.000 euros e o dan, e eu digo, vamos, apóstome 2 brazos a que non. O sea, esa sí que sería unha predicción miña que non, por como está o tempo, que sí que hai xente máis con máis que outra, pero non sei, hasta chegar a punto de recaudar eso, pero que non é ninguna crítica, ao revés, o aplaudo. Deixadevos de rollos que... Bueno, pois que nada, vos Pablo, xa estás abrindo aí un crowdfunding para nós e todo iso. É que pagar un cachopo, ainda que sea, estamos co cachopo a voltas. E se só dá para un, eu ofrezcome voluntario e xa vou eu que están liados vos, pero eu tamén, pero deixar todo de lado, vamos. Bendito. O tema é o tema é que si vamos será para polo menos para estar no mesmo hotel que certos convidados e amigos que participan aquí de Ourense, non? Que van a todos os lados. É verdad, a ver oye, eso estaría gracioso, aparecer ali na habitación de Xorxe Paz a montar un botellón ás 2 da mañá. Petarlle ali ao lado, oye, Xorxe, que sabe, pero que faz aquí, ó? Que panorama. Bueno, a ver, rápidamente, que nos vamos, que vai ser a 1 da mañá. Un resultado para Zagreb. Bueno, eu para Zagreb penso que vai ser un resultado apretado, 0-4 para o Celta. Fai falta os goles, dicilos? Si te animas. Sí, hombre, por suposto. 2 de Borja Iglesias, un de Sotelo e un de Starfel, venga. Alex? Vou. Un 3 e mete Aspas, mete el Abdelagui e mete Jutgla. Beretiño di 1-1 marca Suedberg, 1-4 di Pablo Arcos. Suedberg está recuperado xa? Pois non o sei, pero deixemos o Celta non Fantasía. Non sei se arriscas moito, Beretiño, que non sei Suedberg como chegar a ese partido. DD 1-1 Panda, 0-1 Arrastro con gol de Cervi, día Pauseco. Madre mía. Eu vou decir 0-2. Primeira portería 0 de Joan Urrado e marca Pablo Durán e Fran Yudula. Ese é o meu... Os traballadores aí do gol de aí, efectivamente. E pechamos a enquisa de Brian Zaragoza cun 91% que non e un 9% que será solo o voto de Mario Seijas que sí. Satisfeito co nivel de Brian Zaragoza. Bueno, pues así estamos, amigos, que vense outra semana interesante, 2 partidos bonitos, temos tamén o Barcelona aí enfrente que a ver que sai deso. Que nos vemos pronto. Que pasa? Unha derradeira cousa que decir, a ver, Beretiño, que non critiquei, vale, es que dices que hai cousas máis importantes no que gastar, precisamente, eu a Calne non a critico, se poden
sacar iso, pois ole eles. En todo caso, estou criticando ou opinando de que a min, se alguén me pide 50 euros porque non ten para comer ao final de mes, se teño que darle 50 euros, presto. Pero si Pero non seamos gilipollas. me falta para esta zagre, pois non los voy a dar. Esos 50 euros os inverto antes na miña filla, aunque os teña. Eu dixen eso, pero ao calde, se hai seguidores que queren dar, pois o calde, o sea, eu son o primeiro. De feito, o digo, se alguén quere darme dineiro para ir a Bulgaria, que me fale por privado, que eu dou o meu número de Bizum. Hai moita xente que gasta 50 euros en apuestas deportivas. En camisolas. En camisolas. Pois pensará, quen será o que gasta 50 euros ao mes en comprar a octava sudadera do ano do Celta? Pablo, que preferes? Gastar 50 euros na camisola que ganou a Udo ao Fabril este fin de semana ou darme 50 euros a min para que vas eu a Bulgaria? Boas noites, Alex. Vémonos na próxima. Pero contesta, a ver, di. Se non, xa tes o meu bizu, non? Que preferes? A camiseta da Udo ou 50 euros para min para ir a Bulgaria? Di. Mósate, coa tua... Pois mira, 50 euros para ti porque o mereces, estás aquí todas as noites acompañándonos. Xa está ben de que non teñamos un detalle económico contigo. Así que, a tope. Teño o bizu abierto, Perfecto, conto con él. Boas noites, Alex, que me cago en que teño fame. Falando de Bulgaria. No, igual isto a alguén me interesa, porque estamos a tempo. Teño un amigo que fíxome replantearme cousas, pero teño, amigo, un celtista no meu grupo de WhatsApp que va para allá con viaxe e todo por 400 euros. Autobús de Vigo a Madrid, voo de Madrid-Bucarest e furgoneta de Bucarest a Ludogorets. Por 400 euros ten todo pagado. Por se algún celtista interesalle, para que sepa. Hostia. Que un viaxe a Bulgaria por 400 euros todo, Pues está moi ben. Xa te digo, voo de Madrid-Bucarest e de Bucarest a Ludogorets que hai hora e media en furgoneta. Alquilar unha furgoneta entre os amigos que van para allá. Pues interesante, bueno. Me replantear de cousas e se apaño ben, igual estou alá. Joder. En Bulgaria, non digo máis. Bueno, Mario, boas noites. Boas noites. Boas noites, ovellas. Non sei se nos veremos en Bulgaria ou en donde, pero estamos aí. Veña, joder, si nos plantamos aí que o domingo ou o lunes con 2 victorias máis, eu me parece que aquí montado nun cabalo. Amigos, vamos en Zagreb contra Barcelona non. Boa noite. Xa sería bastante. Boa noite. Chao, boa noite.